Vai a cabo, pero que taza máis molona. De onde sacaches? De Mans do Mar, empresa especializada en merchandising deportivo e personalización textil que fabricará a túa idea. Tamén lle encarguei uns chaveiros, uns banderíns e un par de bufandas de equipos que me molan bastante. Mans do Mar, merchandising deportivo. Mans do Mar, como mola xa che digo. Moi boa xente, que tal? Como estades? Estamos aquí de volta no NVF Podcast. Un día fantástico, feliz para todos. Mourazos, Adrián, Eros López, Dieito Baliño. Día grande, Moi grande. Día enorme porque comeza a segunda tempada de NVF Podcast. Bueno, vai ser increíble esta tempada nova, non? Temos así algún cambio, non? Fixemos así algunha variación para mellorar aínda máis. Era casi imposible melloralo, pero creo que conseguimos. Sí, hai que decir que non imos estar máis en Spotify, para os poucos que o facían, pois non imos estar aí, só YouTube. Imos estar os mércores ás 8, porque antes era os martes, agora é os mércores, é un día espectacular os mércores. Día de feira na estrada, Ollo. Precisamente por eso fixemos. E que máis novidades hai? Hai o podcast. O podcast vai cambiar o estilo. O podcast como tal vai ser... O estilo nunca cambia. Vai ser entrevistas. El estilo non se negocia. A estrutura. Vai ser, como ides ver hoxe, con Hugo Rama. Xa podemos aventurarnos a decir que Hugo Rama. Só entrevista. E o resto de cousas que había, o repaso da xornada. Vai estar o Furancho Furiño na entrevista, eso sí. Pero o resto de cousas imos facer vidiños cortos, non? Non, porque se fai máis ameno, pensamos que se pode facer máis ameno, pero bueno. Sí. Así centrámonos únicamente, exclusivamente no invitado que temos cada semana. Estarán porque son invitados top sempre. Seguiremos falando do fútbol que máis nos gusta. Evidentemente, seguiremos facendo vídeos e movidas, haberá de todo. Un homo. Tamén máis repartido, porque haberá vídeos en YouTube e haberá contidos tamén en TikTok, nas redes sociais, máis contido exclusivo que sempre. Sí, e aproveitando esta intro que estamos facendo, suscribidevos, dade like e todas as movidas, non? Sí, todo eso, pero recordade que a esencia de Non Vale Furar é o fútbol que máis nos gusta. É o fútbol de barro, eso nunca o imos perder. No, nunca. Hai que seguir hasta o final con eso. Pois nada, que disfruten do podcast, non? Adiante. Hala. Para eso está. Somos Dani Cabo E Vieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Moi boa xente, que tal? Como estades? Estamos de volta, don Vieito Baliño, que tal? Hola, Cabo, pois encantadísimo de estar aquí outra vez. Pasouseme lentísimo este verán porque tiña moitas ganas de estar aquí contigo outra vez. Estás moi moreno, Este mes estou moi moreno, sí. Ves de Málaga. Medio de malo, estuve ali un par de días de viaxe de estudios. Oye, estou moi emocionado doblemente, porque é a nosa volta e ademais estamos moi ben acompañados. A verdade é que sí, eu creo que vai ser un dos podcasts máis vistos de no que levamos do NVF Podcast. Eso histórico. Será cousa dos furiños. Sí, pero sí, ten moi boa pinta. Hoxe está con nós, quen? Hugo Rama. Hugo Rama, Hugo Rama. Que tal, dos Hugo? xogadores importantes do fútbol galego dos últimos anos, non? Ben, todo ben, tranquilo aquí. Que tal a viaxe dende Sigüeiro? Longa. Difícil, pero bueno, tomamos o café, entón xa estamos aquí a tope. Sí, señor. Pois, bueno, comezamos este podcast con moita ilusión e preguntándoche, porque non sempre facemos así, como foron os teus inicios no mundo do fútbol? Que recordas de cando eras aí un neno co balón? Pois nada, recordo que meu pai é un enfermo do fútbol, entonces xa sempre me acordo que levaba un balón a todos lados. E empecé xogando pois en Sigüeiro, pois a fútbol sala e tal, e despois paso ao Fátima, e dai fago uns anos e marcho xa para o Celta. No Fátima, eh? Mas non sabíamos, O sea, non pasaches de pequeno antes de marchar para o Celta, que marchas en Alevís, non? Sí, Alevín de primeiro ano. E xogaches antes fútbol sala e o Fátima, non pasaches logo pola canteira do Oroso antes de ir para o Celta. No, porque o Oroso daquela non... Creo que empezaba máis tarde, non sei se era en Alevíns, de feito que empezaba como a escuela e tal. Entón eu vou ao Fátima, sí. Campo de terra, ali empezaches a destacar. Sí. Que xogabas? Dianteiro, centro? E marcabas un montón No, de goles, ou... xogaba de medio. O sea, en fútbol 7, pois de pivote.
E dabas clases e por iso che fichou o Celta. É que non teño moitos recordos, sabes? Teño algún vídeo, pero non teño moitos recordos así de como eu era de xogador naquela época. E acordaste, por exemplo, como foi a chamada do Celta? O sea, imagino que terían que Sí. teu pai e tal, pero recordas do Celta? Sí, deso sí que me acordo porque, bueno, ainda a veces, ahora xa menos, pero sí que me teñen contado e tal. E acórdome que era un torneo internacional que o Fátima pois clasificamos nunha fase previa, bueno. Entonces xogábamos contra equipos de moito nivel e tal. E acórdome que nese torneo, bueno, fago un bo torneo e tal, e pois, eu que sei, acórdome que era o Racing de Santander, Celta, e había algún equipo máis, non me acordo, rollo, é que non sei, pero o Racing e o Celta era como os que pois facilitaban como as cousas aos meus pais, a min e tal. E bueno, pois ao final vou para o Celta. Fíxoche ilusión fichar polo Celta. Que tal despois ali? Non sei se fuches vivir para Vigo, como foi o tema? No, eu cando son alevín de primeiro ano xogo cos alevíns de segundo porque non había equipo de alevín de primeiro, solo era alevín de segundo ano. Entón éramos 2 de primeiro ano e o resto era de segundo ano, que de feito era un equipazo, porque estaba David Costas, estaba Rubén Blanco de porteiro. Buah, había moitos xogadores bons, estaba Santi Mina. Ostra. Que Santi Mina sí que é verdad que despunta máis maior, pero bueno, que estaba no equipo, o sea, hai varios desa categoría do Celta que chegaron a ser xogadores profesionais. E non sei, algunha anécdota que che pasara ali por Vigo, porque limos tamén por aí que despois ti regresas a... Sí. Por como que non estabas cómodo de todo no Celta. Como é iso, Hugo? Sí, porque ao final, bueno, eu agora cando estou moito en Sigüeiro, que teño os meus amigos ali, que algúns son entrenadores, o meu pai é o coordinador e tal, e cando vexo algún chaval que ten como, eu que sei, que ten prisa de ir ao Celta ou de ir ao Depor, que é normal porque fai ilusión a todo o mundo, tamén é certo que ti cando empezas tan pequeno a ter unha disciplina tan grande que é estar nunha canteira así, pois eu creo que chega un momento que... O sea, a min, por exemplo, hai outros que non lle pasa, pero a min xa nun momento se me facía moi pesado, ao final era... Eu non quería ir a vivir a Vigo, entonces era un viaxe tamén que era complicado. E bueno, ao final, pois, era o que necesitaba e punto, o sea, non hai moita máis... E dixo, en xuvenil de primeiro ano volves, non? Sí. Regresas ao Xuventude Oroso. Bueno, Sí. regresas, nunca estiveres, pero bueno, regresas Sí. a Sigüeiro. O sea, realmente, cando salgo do Celta, bueno, de feito a pregunta que me fai o coordinador é pero que te queres ir al Depor? E digo, no, o sea, necesito nada, o sea, necesitaba disfrutar de ser un chaval normal, sabes, da miña pandilla. O sea, non era cousa de que me quería marchar do Celta porque quería ir ao Depor ou quería ir ao outro lado, no. O sea, quería disfrutar do que é a vida normal dun chaval de 16 anos, e era o que necesitaba nese momento, e nada, o sea, fun ao Sigüeiro, o sea, Oroso porque era onde xogaban os meus amigos e a pasalo ben. E tamén é un exemplo para moitos rapaces que mellor están nunha situación parecida, porque, joder, a pesar de volver xa en xuvenis, que parece que xa se chegaba o tren do fútbol profesional e tal, ao final, 2 anos en Sigüeiro. É que o caso é que estamos moi equivocados ahora no tema de que con 18 anos, porque vemos a Lamine Yamal ou vemos a xogadores que son excepcionales, e non é o normal, sabes? O normal que ahora, por exemplo, velo no Celta e no Depor, porque os dous están apostando pola canteira, é de valorar porque, joder, é moi complicado, sabes, dar ese paso e tal, e tamén é bonito que o fagan, pero non é o normal, sabes? Porque ao final ti, con 18 anos é moi complicado que estés nun primeiro equipo, e claro, ahora vémoslo así, pero, o sea, hai juveniles que, bueno, tuve compañeros que en juveniles non destacaban e despois velos que están no fútbol profesional, o sea, ao final é dun ano para outro que che cambia todo. E tamén o contrario, futbolistas que de pequenos son escandalosos e acaban por non chegar. Hugo, ti con 17 anos aí cando estás no Sigüeiro comentábanos antes que xoaches tamén ata en terceiro regional, eso anécdotaza, Sí, porque nesa época, o sea, era juvenil e había Sigüeiro B e Sigüeiro. Entonces, pois había veces que eu facía partido co juvenil sábado e pois podía xogar co Sigüeiro B o domingo e eu que quería era xogar ao fútbol, entonces dábame igual xogar en terceira regional, en segunda, en primeira ou cos juvenil, o sea, non me importaba, se podía xogar cos cadetes xogaba tamén, entonces non tiña problema, eu xogaba onde me mandaran. Contra o Montaos, Sí, no, contra calquera. Xa non me acordo contra quen xoguei, iso é verdad. Tiki estaca en Montaos,
Sí, no, pero teño xogado, que sei. En juveniles é que teño xogado en sitios moi raros. Teño xogado nun campo de arena que non me acordo o nombre, que era cerca de Bertamináns, non me acordo. Ti xogaches en Fátima. Hai uns cuantos. Sí, no? É que xoguei en varios así, pero claro, é que recordo esa época, sabes, foi unha época era moi feliz, sabes? Entonces non... En que categoría estabades no xuvenís do Oroso? Estábamos en primeira e ascendimos a Gallega. Vaya leo. Tienes que ir sobrado logo, non categoría. Sí, a ver. Hai que... O sea, é que tampouco, o sea, teño recordo, tío, pero de pasalo ben, non teño un recordo de decir, metía, que sí que metía moitos goles porque moitos dos meus amigos xogaban comigo e modín tal. Pero teño recordo de sabes, de xogar cos amigos, de pasalo ben. Eras capitán? Non era capitán. Quen era o capitán? Capitán Acordas? era... Xogaches con Borja Sainz, daquelas? Ou... Sí, A mellor... pero non era Borja. Era un dos maiores. O sea, non me acordo ahora mismo, pero... No. Xogaría no Depor, el? Non creo, non? Non sei. Bueno, é que tamén temos por aí que xogaches tamén co primeiro equipo do Sigüeiro, un partido en primeira autonómica, primeira xornada con 17 anos, perdedes 1-2 contra o Cordeiro, marcas gol, Hugo. Sí, foi... Antes o sea, de aí irte. sí que me acordo porque era... O sea, esa semana eu xa sabía que me iba a ir ao Depor. E o Depor non era moi partidario de que xogase e tal, porque, bueno, é unha categoría que é verdad ahora menos, pero antes era bastante dura. Non quería que xogase e tal, e de feito veñen a ver o partido e tal. De feito xogo pouco, non sei se xogo unha parte, un poquinho máis que unha parte. O que vin foron 90 minutazos, Hugo? Sí. Poñía unha preferente que é a nosa base Pode de datos. ser, que non me acordo. O sea, sí que me acordo do gol, pois foi un gol chulo así de falta e tal. Te falta verte. Pero Veña. nada, o sea, eso, que sí que ese recordo sí que o teño por ese tema, porque xa iba a marchar. E como te enteraches de que ibas a marchar? Como foi a chamada do Depor? Recordas? Sí, o sea, primeiro eles chámame, o sea, como é normal, teño que ir ali, eso, a falar. Claro, eles tamén, que é normal, tiñan dudas de, claro, de que eu si tiña ganas de xogar ao fútbol e eso. E, bueno, cacharle eso co que era o coordinador do que era a base, que era Albert Gil, que foi o que ao final ora sacou a moitos dos xogadores. E nada, era un tío moi guai e tal, e a verdad que foi todo rodado. Había, non sei se daquela, ainda había un convenio, non? Que había unha especie de convenio entre o Xuventude Orosa e o Celta. Sí, ainda hai agora, non? É que lle pareceu, o Celta que marchares por dentro. Non sei, é que eu que sei, ao final eu do Celta, o sea, eu tiña boa relación, bueno, ainda a día de hoxe a teño, co que era o coordinador do fútbol base do Celta. En plan, o sea, que non en ningún momento lle mentí, non era por irme ao Depor nese momento, sino que era porque... Comodidade. Sí, porque quería, claro, non quería ter esa exigencia que tiñamos no Celta e punto, nada máis. Sorprendeuche algo da chegada do Depor, é dicir, en comparación ao mellor co Celta, que xo coñecías un pouco a canteira, non sei se hai diferencias entre Abegondo e a Madroa. Sí que hai. Pasa que o que ten Abegondo é que de primeiras é como moi chamativo porque é moi grande. O mundo do fútbol, de Abegondo. É moi grande. Entonces eu cando chego ali as primeiras veces, o sea, que non me costou nada porque ao final eu conocía a todos. O sea, de xogar contra eles toda a vida, ao final era Celta Depor, eu había pasado 2 anos que non estaba nese mundillo e tal, pero conocíaos a todos. Entón foi todo moi fácil e a verdad que nada, o sea, de feito creo que chego e igual equivócome, pero fago un partido suplente e despois xa empezo a xogar. Pode ser, non temos datos, non había datos. Non, sí, o sea, xoguei todo o ano e tal, e moi ben. Bo equipo, Quique Fornos, Naveira, tiñamos moi bo equipo. Moure. Sí, o caso é que íbamos primeiros de feito, e non me acordo se en diciembre, enero, como que se nos lesiona Pinchi e Pancho, creo que foron que se lesionaron os dous xuntos, unha cousa así, e aí sí que empezamos un pouco a tambalear e tal, e logo o Celta tiña equipazo tamén. Sí, porque temos por aquí co Celta, eso, ese ano estaba Miguel Loureiro, nese equipo. Sí, Iván Villar, Diego, Brais, Yelko Pino, Hugo Pintos, que ao final non chegou, pero era un bo xogador. Estivo no Estradense, Hugo Pintos. No, era un equipazo locos, a verdad. Pape Chei, que? Xogabas contra ele no medio do... Pape era moi bo, Sí, Pape era buenísimo. Daba estaca? Ou era... Sí, non era... É que era un xogador raro, porque era un xogador bastante elegante, sabes? O sea... Sí.
Sí. Onde está? No Lyon? Un pouco Amoriva, así de... Dese Sí, estilo. sí, Ese pois estilo. sí, pois sí. E ese ano, de feito, gañades en Abegondo 2-0 e perdedes 3-1 en Amadroa. Vimos por aí. Sí, sí, sí. Non sei, así, algún anécdota que teñas ese ano con esta xente que Ese ano nese acórdome equipo. na Madroa, tío, que estaba, xoguei eu de 9. Falso 9. Falso 9. E claro, o sea, fago un bo partido e tal, pero sabes, da cousa da mala hostia e tal, meto unha patada a Julio Delgado, pero unha patada... Bozudo, teño relación con ele e tal, e dixen, hostia, perdón, é que nos dando un baile, entonces... Quenteime. Claro. Xa falaremos despois do temperamento do Hugo Rama, que vimos por aí que, joder, eres un tío que aparentemente non reparte estaca, pero hai amarillas aí, a Hai rojas tamén. rojas incluso, Sí, sí. sí. Un Falaremos. tipo temperamental dentro do campo, pode ser. Pode ser. En esta época, ti pequeno que eras, do Celta ou do Depor? Porque claro, ao final estuveches nas dúas canteiras... Si, no, era do Depor porque a miña familia é do Depor. O sea, a miña familia é de Coruña, son do Burgo, entonces a miña familia era do Depor. Sí, sí. E cando estabas no Celta era como o cabalo de Troya, non? E ali Algo así. decías que eras do Depor, cando estabas do Nin Celta. de coña. No. Incluso- No, pero ao final é que eu que sei, é complicado decirlo porque cando estás ali, o sea, ti ao final eres un neno e estás disfrutando dunha experiencia que eso, o sea, quero decir, joder, eu acórdome que o Celta estaba en primeira, despois cando descendeu, cando volveu a ascender, o sea, era unha época tamén no Celta un pouco así, sabes, complicada. Pero nada, o sea, moi ben. Porque temos unha pregunta aquí de Ouper Lioco que di, sintes cariño polo Celta? É que eu cando estuve ali, o sea, tratáronme moi ben, tío, e... Joder, que se ve ahora cos chavales, que é unha canteira que é un espectáculo todos os chavales que saca e claro, sí que lle teño cariño. Vale. E bueno, vamos co paso ao fútbol senior, non? Xa. Veña. Un escaloncillo máis, acabas a túa etapa como juvenil e subes ao Fabril, onde faz 2 grandes temporadas na terceira. Como recordas este paso, este salto ao fútbol senior xa? Na, ben, porque éramos moitos dos chavales que habíamos feito juvenil e despois os que viñeron de fora tamén tiñan a nosa mesma edad, entonces foi moi guai. O primeiro ano Casi subides. Casi Joder. subimos. Que xogadores había por aí, eu. Sí, que... tiñamos Juan un equipazo. Otero, o do Sporting, estaba Sí, nese equipo. tiñamos Eu equipazo. flipei cando vin. Sí, Juan, joder, con Juan teño super boa relación, que de feito cando era así viña moito a seguir a miña casa porque estaba na residencia en Coruña e aburríase e tal. Teño moi boa relación con el. Joder, había moitos bons xogadores. Estaba Edu Espósito, Edu, Robert Pierre. Robert, Corredera, Nivel. Pinchi. Madre mía. Sí, Pero era unha terceira difícil, Que complicada. era moi... É que agora, claro, non controlo tanto, pero sí que é verdad que o que me din a min é que antes a terceira era como un pouquiño máis complicado. Bueno, co tema das categorías xa é normal. Efectivamente. Hai unha máis ao final. Entonces, claro, pero sí, tío, acórdome que, hostia, eu pasei moito peor en terceira que en segunda B. Aquí, a nivel de nivel ou de... Eu que sei, non sei se era tema de nivel ou tema de que era máis dura, que non sei. A verdade, eso é unha cousa que non... Sí. De feito, fastidimos O Navalcarnero. con Navalcarnero, non? En promoción de ascenso. Sí, pero é que claro, é que ves, esas son as cousas que veñen a Riazor e creo que acabamos ganando 2-1. Pero é un partido para acabar 5-0, sabes? Xa. E alá, Pero eles cando nos fan o 2-1 celébrano como locos tal, xa Sabían cousas. xa chegamos 1-0 ali Navalcarnero. a Madrid. Son moito longos. Bo, chegamos a Madrid un domingo ás 12. Nah, o campo, bueno, un campo artificial destes que queiman os pés pola mañán aí ás 12 da mañán, junio, un calorazo. E nada, o campo era, vamos, o sea, a área da banda estaba a 3 pasos, cada saque de banda era unha ocasión de gol. O Lino Balado, Nah, era. foi unha locura, o sea, Vale. E como quedastes os partidos? 1-0. Sí. Un cerismo puro e duro do Navalcarnero. sí, nada, habíamos tido algún e tal, pero claro, nada, un partido moi difícil, tío, é que era, eso é o que vos digo, que era moi complicado. E ti non fuches a eliminatoria del palo, que eso foi despois, non? Sí, pero esa tamén era mítica ali en Abegondo de contala, sabes? É que esas... Buah. Se eres moito mellor que eles, porque, joder, xogas mellor, tal... Pero claro, ao final a edad notase, sabes? Sobre todo neses campos e así é complicado. Sí. E despois na 16-17 xa quedades primeiros. Na terceira está Cristóbal Parralo. Vimos por aí que sí que é verdad que polo que vimos que xogas un pouco menos. Sí, sobre Que todo tal ao con final. Cristóbal?
ben, pero bueno, ao final sí que é verdad que non como que non tiñamos moita relación e iso, e bueno, pois tamén me había lesionado. E nada, acabo sin xogar e tal, e bueno, ascendemos que o sea, eso, Equipazo outra vez. claro, tiñamos un equipazo, xogamos contra o Cacereño e nada. Damos un baile tamén e Fácil. sí, esa sí que recordo que habíamos feito Riazor primeiro e despois ali, pero nada, a verdade que ben. Estaba o primeiro equipo estaba en primeira división daquela. Ibas Sí. a entrenamos con eles. Sí, entrenei moito con eles, a verdade, xa no. E que Buah, tal? anécdotas, Algunha sabes? experiencia? Terás... Porque, claro, había xogadores Sí, aí, sí, non había xogadorazos. Pero eu acórdome máis, o primeiro ano meu do Fabril, o Depor sí que tiña un equipazo increíble. Era o ano que Lucas mete... Sí. A cando- O ano da salvación, no cando Camp Nou. empataron O ano da salvación no Camp Nou, o gol penso de que sí. Lucas e Salomao. Sí. E aí, tío, era unha locura. Lucas. O sea, era Lucas, Luis Alberto, que Luis Alberto era un espectáculo. Bruno Gama estaba por aí. Supoño, sí. Había moitos portugueses, tío. Despois estaba Babel, tío, este. Ai, sí, Buah, Ryan Ryan Babel. Ese era tío. unha locura. Sí. Ese sí que era... Puf. Pero que era que buenísimo. É que Era Ryan Babel buenísimo. pensade onde estivo. Liverpool. Hostia, era un espectáculo, de verdade, E algunha anécdota que teñas que che dixera Babel? Chaval, espabila. No, Lucas, por exemplo, sí que... Acórdome un día, tío, que lle dixo yo... Non sei se foi pincho, así, dille... Oye, Lucas, que este estuvo en el Celta, non sei que. Buah. A ver. Me cago en tu puta madre, va. Encima Lucas cando se foi así, Pero super enfadouse, de gracioso. Nah. É que é o mítico que se enfada un minuto e despois dache un abrazo, sabes? Nah, é moi guai. E si ese acórdome... O sea, non me acordo así de moito tal, pero dese acórdome. E despois, sobre todo, tío, desto de Lucas, de Babel e estes, que en plan, eu tiraba unhas pedras e dicíanche, buena, digo, buena. Bueno, Pero claro, despois diste, claro, que vai así isto, sabes? O sea, é a quen recordas, a Babel, Lucas, non sei se, eu que sei. Fue que había moitos, E os tío, porteiros? estaba Borges, que Borges non se falaba moito del, pero era un pepino, sabes? Sí. Hostia, Guillerme. Acordado, Sí, Guillerme, claro. un brasileño. Sí, Covintas, ese tamén se me non me gustaba equivoco. moitísimo. É que eu que sei. Acordaste dos que che gustaban a ti, pero claro. Sí. Non sei, a mí sí, porque eu era... defensas me gustaron dicindo moitos. Claro. E porteiros ni de coña. É claro, no, a ver, é que eu que sei, acórdome de... Sí, claro. los que Pantilimo. llamaban a ti, claro. Sí, hostia. No, había míticos, Buah, sí. Pero, o sea, para mí, por ejemplo, Luis Alberto era como... Espello. Sí, o Luis sea, era Alberto, como... joder, sí. al final, Hostia, que era moi bo, Donde xogou o tipo tamén. E ti víaste con nivel de cando ibas a adestrar e decías, quen sabe se teño unha Sí, oportunidade. é que moitas veces eles me decían, sabes? Pero eu tamén naquela época, pois, non, o sea, como que non pensas que, sabes? Primeira división. Claro. Sí, pero sí que teño falado con algúns, o sea, con moitos, por exemplo, con Juan Fran foi meu compañeiro despois, verdad. Lucas foi meu compañeiro, É verdade. eu que sei, sabes? Juanfran no Oviedo. Sí. Mira ti, Que era chaval. un xogador tamén, Sí, Juan Fran era un... A mí gustaba. Bo Sí, lateral, sí, bo era un lateral. lateral. Non cabe dúbida. Hugo, despois que pasa? Como é a saída do Depor? Ten que ser fastidiada, non? Porque eu ao principio pensaba que te cederan ao Cerceda, pero realmente marchas No, e... Sí, marcho. Como é o tema? No, marcho porque, bueno, porque acabo mal a temporada con Cristóbal e tal. Segunda vez xa... Claro, entonces digo, bueno, pois ahora intentar eso, facer segunda B e tal. Xa a oportunidade esa do Cerceda que era tipo que tiña, bueno, que era como filial do Lugo. Sí. Entonces aí, pois creo que hai a oportunidade esa que guai e tal encima na casa. E nada, sale ben. Sí que é verdad que é un ano moi raro, porque é un ano que tiñamos moi bo equipo, pero ao final a infraestructura que era, sabes, o Lugo quería estar metido, pero o Cerceda tiña a súa directiva, entonces era como un pouco... Ti estabas fichado polo Lugo xa? No, no? No, eu firmo no Lugo... Con Mirandés xa. No. Antes do Mirandés, Sí, perdón. no, firmo no Lugo, nada, o sea, eu diría que en outubro. O sea, empezo co Cerceda e firmo no Lugo. Pero porque o Cerceda, que había aí? Era como que había impagos e cousas extrañas, non? Sí, pero eu que sei, eu podo che dicir do Lugo, o sea, sin problema ningún. Claro, do Cerceda sí que é verdad que había impagos e... O sea, había moita xente que era moi complicado porque ao final, joder, nesa categoría, se non tes un salario moi alto, que decir, vives ao día, digamos, entonces, sabes, a xente como xa pasaba, era moi complicado, tío, a verdad que foi un Quedastes ano... últimos, pero... Claro, foi un ano que temos 1000 anécdotas e tal, e eso, pero foi un ano moi duro. A ver, algún anécdota desas? Joder, quedamos tirados na nieve. A ver.
que, joder, salíamos nas noticias e todos. Íbamos para xogar, de feito, contra o Navalcarnero. Joder, E quedamos na nieve, tío, pero non sei, un sábado pola tarde quedamos tirados hasta, o sea, 24 horas na nieve. Tía, ali non... E claro, o único que tiñamos no bus era agua, que se acabou rápido, fruta, que se acabou rapidísimo, Vichedes a e pe- despois tiñamos geles La Sociedad de la Nieve. dos do partido, tío. E ti imagínate 8 horas sin comer como entra un gel deses, que é unha... Que eso, tío, é como chupar un... Sabes? Buah, Non valoraste esa opción de comervos entre vos. que va, tío, era un asco, tío, de Hostia, verdad. tío. Pero que había cada personaje no equipo, tío, que estábamos ali tirados, tío, e pasábamoslo ben, sabes? O sea, eu acórdome de Agulló. Agulló, iba a decirlo xusto agora, Hostia, que Agulló era demasiado, tío. o tiburón Camiñando de pola... Arteixo, Camiñaba ali pola nieve na autopista, tío, saludando aos coches, facendo reír aos nenos da autopista. Bueno, era malo, tío. Estaba Dani Pedrosa nese equipo, comentábamoslo antes Claro, que sí, Dani, sí, xa falamos antes. coincide, el viña do cedido do Lugo, coincides con el, despois el está de nutricionista do Dépor e Sí. ti xogador, que o mundo é un pano ao final. Sí, a verdade que sí. Sí, É no, moi fútbol máis. o sea, a min xa me... O doutor que tiñamos no Depor estuvo con nós en Cerceda. Tamén. Entonces, antes de que chegue Dani, xa me di o doutor... seguramente veña Dani pa aquí, de nutricionista, digo, hostia, que guapo, tal. Sí, o sea, teño boa relación con Dani e mola tanto de nutricionista como de futbolista. Viches quen estaba tamén nese Cerceda que quedei flipando. Davo. O mítico Davo, Davo. que É curioso eso, Davo, non sabía. que Davo afección- chega en enero. En enero. Subiuse ao carro a pesar da situación do Cerceda. Claro. E ti Sí. fichas polo Lugo, o sea, polo Cerceda, porque xa sabías que había o convenio no Lugo, tiña algo que ver. A ver, si eu firmo ali e se eu falo cos do Lugo e tal, Claro. xa como que me di, mira, confiamos en que joder, o fagas ben e tal. Como che digo, o sea, 2 meses despois estaba xa tiña o contrato co Lugo eso. O sea, cobrando do Lugo xa. Tío, dos pagos no Cerceda. Non, eso por Tiveches suerte, suerte. pero bueno. Bueno, Claro. descendedes, primeiro ano en segunda BTU, supoño que te aclimataches ben a categoría e firmas, bueno, estás no Lugo, pero cedente ao Mirandés. Como Sí. foi eso? Se eu chego ao Lugo e na pretemporada fa unha boa pretemporada co Lugo e tal, pero o sea, é verdad que había moita xente. Entonces, Quique e eu, que viñamos os dous do Cerceda, dinos os dous que, bueno, que é mellor que xa lésemos cedidos, tal, tiñamos ofertas, entonces nos decimos, vale, perfecto. Quique vai a Valladolid B, Folle ben aquí Quique Pérez, non? sí, e eu vou a Mirandés. E foi, o sea, realmente foi nos ben os dous nas sesións, eso. Despois el creo que o compro a Valladolid, Sí, pode ser, probablemente. sí. E bueno, eu acabo rompendo a rodilla e eso tal, e xa volvo ao Lugo. Rompes a rodilla, pero convirteste nun ídolo en Miranda de Ebro, ou non? Sí, no, a verdade que foi un ano, o sea, foi genial. Ali en Miranda ca xente, con Borja, con Mister. Borja Jiménez. Sí, é que... O sea, foi un ano moi guai, a verdade. Tiñades un Ascenso. equipo espectacular. Sí, Eu vi uns equipazo. futbolistas Dabas que... ter, temos por aquí apuntadas 10 tarxetas. O xogador con máis amarelos do equipo, Pero Sí. ningunha vermella. Esa é a verdade. Sí, acórdome, sí, que estuve sancionado, pero é verdade. Rascabas. Que locura. Nah, eu creo que eran todos por protestar. En a verdade, serio? Sí. Ahora estás Sí, máis... porque de feito Borjas flipas. Estaban unhas broncas. Pero sí, eran de 10, digo che que 7 eran por protestar. E 3 por cagadas de perdela e correr detrás do outro e agarralo. Esos ao míster non lle Claro. suelen gustar. Pero... Non lle gustaba ninguna. Fas un temporadón, de feito... Sí. Ese gol que marcas é importantísimo contra o Recre. É solo un gol en playoffs ou marcas algún máis? Ese No, gol en de playoff falta. marco un. De falta foi ou No, foi un... dende fora un golazo. Sí, desde fora da área, sí. É que eu teño o recordo de que Miranda que te idolatraban bastante. De Sí, feito, no, en Miranda foi moi guai. a túa mellor campaña a nivel goleador, non? Sete Sí. goles. 7 goles. Sí. Na verdade que moi ben. O sea, foi un ano moi bo. Algún anécdota? Era a túa primeira vez realmente Sí, lonxe era a miña primeira vez de fora. Sigüeiro, non? Sí. Casi nin de Galicia, de Sigüeiro. Cara. O sea, era moi xoven e tal, e claro, chego ali, tío, Miranda e, sabes, como, o sea, un pueblo e tal, pero, o sea, foi chegar e, se ibas pola calle e a xente era como si te conocese, sabes? Sí. Entonces eu levábame moi ben con Mateus, que era un brasileño, con Álvaro Bravo. Bo futbolista, Mateus. Sí, no, os dous eran buenísimos, a verdad. Mateus era un espectáculo. Entonces estamos ali, como que chegamos os tres os últimos. Sí. Entonces como que xa, pois, xa a inercia xa era de estar os tres xuntos, tal, eles xa se conocían, tiñamos prácticamente a mesma edad e tal, e claro, xa foi moi fácil porque éramos como os tres pa un lado, os tres pa outro, vivíamos solos todos, pero estábamos sempre xuntos. Se de feito dormíamos xuntos e tal.
Era moi guai, tío, era o que che digo, o sea, era como estar na casa. O sea, baixabas ao pueblo, eu que sei. O sea, quería estar na calle, tío. Mira que non había moita cousa que facer, pero pasábalo super guai. E bares? Sí, ibas tomar algo, ibas ver o fútbol, despois non tiñamos coche ningún, íbamos na bicicleta. Eu acórdome que fora ao ayuntamiento a pedir unha bicicleta, e dérame unha mítica desta de verano azul, sabes, cachollo para guardar lo necesario aí diante. Non era eléctrica, non? Nada. Nada, era super guai, tío, o pueblo. Joder, que guai, é que ao final falámoslo moitas veces, é que cando un vestuario é así, está unido e é como unha familia, funcionan moito mellor cousas dentro do campo, non? Sí. Notase. É que ali era iso, tío. O sea, era... Pero o Mirandés en general ainda agora será. O sea, non teño tanta idea tal, pero é un club que... O sea, non é... Iba a decir o Sigüeiro, que non é como o Sigüeiro, sabes? Pero é... Familiar. Joder, o presidente... Sabes, é o abuelo dos xogadores. Xa. Sabes? Despois, non sei, tío, a xente que traballa ali é xente tan boa, tan sencilla, sabes? Que dá gusto, tío, ir a polas mañás ali, sabes? A encontrarte con esa xente. Que guai. E sempre suelen ter, porque claro, normalmente polo menos agora teñen moitos xogadores cedidos, tamén unha plantilla bastante nova sempre. Ten moito mérito do Mirandés, Sí, evidentemente. ten moito mérito. Encima, tío, o do cedido sempre din, este ano, que é o mítico que se di, Sí. deste ano non pasan, Sí, este ano descenden, este ano tal, este ano cual. Tan con Fran despois, Justo. tío, é unha locura. Está Fran Justo E ahora vende 5-1 co Dépor, estará xente isto tal, isto cual. Iba che preguntar, Hugo, con quen ibas outro día? Con Mirandés ou co Dépor? Ollo, Co Dépor. Ah, bueno. E despois que pasou? A tempada seguinte, do Mirandés estaba cedido, e regresas a Lugo, temporada de 2019-2020, para xogar xa en segunda división. E ese primeiro ano, bueno, superaste os 500 minutos, que tal? A rodilla, A rodilla. Sí, bueno, chego a Lugo, claro. O sea, opérome en... Porque nós habíamos feito playoff con Mirandés. Entón, eu opérome en junio, non me acordo do día, pero bueno. O sea, a finales de junio. E claro, a pretemporada co Lugo empezaba a primeira semana de julio. Entón, eu cando chego ali chego reventado, porque viña de operarme. Entón, nada, o sea... Acórdome que a recuperación foi que dentro do que é unha rotura así e tal, foi super ben, o sea, nunca tuve ningún problema. De feito, operoume Cota, que era, o sea, que era aquí da estrada e tal, era... Veciño teu? Claro, era super guai porque cando eu tiña calquera cousa, dicíame, vente por aquí, iba rápido ali, bueno, era todo moi ben. Entón non tuve ningún problema, pero claro, chega debuto en enero Fua. contra o Rayo Vallecano. Xa non estaba Eloi Jiménez, non? No, xa era Curro. Curro Torres, xa. Sí, Como- debuto contra o Rayo, despois xogo en Extremadura uns par, tal. Pero aí, que, o sea, a min xa me habían avisado que era como que ti chegabas, estabas ben, pero despois, como que, sabes, como que era que che viño o baixón. Da rodilla, dis. Claro. Sí. E eu non tiña problemas na rodilla, pero tiña problemas no isquio. Que habíanme quitado unha parte do isquio e tal, e era como que non estaba lesionado, pero tirábame moitísimo. Xa. E non estaba ao nivel para xogar. É que ademais Entonces, era o teu debut en segunda división. Claro, e chega xusto aí o COVID, sabes? E claro, aí co COVID xa... É verdad. Pero claro, a min veume ben Sí, o COVID. claro, E puñacheste como un jabalí, ou non? Sí, estuve entrenando moito tamén e ao final, despois do COVID, sí que é verdad que non me acordo ben, pero eran 2-3 partidos que facemos con Curro. Guillotina. Marcha Curro, ben Juanfran, e con Juanfran acordome que foi un partido que xoguei suplente e despois xoguei todo. Chama a atención que antes fora de cámara falábaches moi ben de Eloi Jiménez. Ah, era Non, a pesar de que non... No, porque ao final, Non o xogaches, sea, vamos. non xoguei porque estaba lesionado e tal, pero era o sea, unha persona super cercana, así, o sea, tamén era moi entrañable, sabes? Era super guai, Eloi. Fora futbolista, Eloi, non? Xogara algo tamén. Sí, creo que había xogado. Non ao nivel de Juanfran, que despois estivo Sí. con vos, pero No, tamén... pero había xogado seguro. Fío que era un carneiro. Bueno, pero falando, é que había moitísimos adestradores no Lugo. Pasaban... Aí isto é por, bueno, é sabido que... Por a guillotina de Tino Saqués, non? Sí, entón nos queremos preguntarche porque ti eres futbolista do club que, bueno, no que estaba Tino Saqués, queremos preguntarche por el Lugo. Como era Tino Saqués? Como ves ti como xogador? Sí, como é ese carrusel, para un futbolista ese carrusel de entrenadores... Claro, para un futbolista era... O sea, é complicado porque ao final ti... Por exemplo, estás con Rubén Alves, e de Rubén Alves
non foi así, pero bueno, imagínate, estás con Rubén Alves, xogas a unha cousa que queres Rubén e chega Nafti, que é totalmente diferente. Outro personaxe. O sea, quero decir, como futbolista, tío, nun ano é moi complicado adaptarse a tantas cousas, a tantos cambios de sistema e eso. Eu creo que eso tamén moitas veces nos pasaba a factura de non de rendimiento, sabes, así instantáneo, pero sí durante o ano. O sea, non había un xogador que ti dixeses, vale, este tío rendido da jornada 1 a 42. Ningún, porque non había ningún. Comentabas antes, Gerard Valentín, que Non destacaba. había ningún, porque ao final sí, Gerard destacaba sempre porque era tal, pero sabes, de repente destacaba máis cando salía de suplente, outro día decías, Era raro, vale, sí. teño que poñelo de inicio ahora tal, pero nese partido decías ti, non aparece tanto, que era moi complicado para todos, sabes? Sí. Que temos aquí que na 2021, creo que xa cando despois de pasar Juanfran, Medinafti, chega Rubén Alves, é como que hai unha época de certa tranquilidade en Lugo, e aí ti é cando das o teu casi mellor nivel en Lugo, non? Esa tempada. Sí, con Nafti e Rubén, diría eu, sí. O sea, cando chega Nafti eu, con Juanfran é verdad que pegan unha patada en Fuenlabrada e como que, o sea, bueno, fame aí unha rotura dun ligamento no tobillo e tal. Entonces, cando chega Nafti é xusto cando eu volvo a entrenar. Super ben con el desde o principio, o sea, era deste típico que eu diría, é imposible que xogue con este entrenador, pero despois xogaba todo, o sea, deixábame moitísima libertad. Era un tío, estaba como unha cabra, tío. Pero era... Algúnha anécdota hubo con Medinafti? Eu recordo algunha roda de prensa de, o de Brad Pitt que dixera ou algo así. Acordades? Yo non sei Brad Pitt. Algo así. Sí, no, a mí non me ten acordo. medito de todo. A ver, algunha así. Algún, eu que sei, un día, un lunes, acordome, viñamos de xogar e habíamos ganado, había feito un super bo partido. Pero no minuto 70 e algo habíanseme subido os gemelos ou algo así. E cólleme, tiña os datos ali no portátil, os datos meus do partido. Non me acordo que había feito, tío. Que eu, moita xente pensa que non corre tal, pero sí que fago kilómetros e tal. E dime el, mira isto. Digo, sí, que pasa? Hai que correr máis. E digo yo, que teño que mirar? Mira los metros. Claro, na primeira parte non me acordo, é que non me acordo ben, pero había feito 6 e algo, e na segunda, no tempo que estuve, había feito 4 ou algo así. A mí gustabas baixo. Buah. Chegaches menos. Non vou dicir o que me dixo, pero díxome de todo. Podes dicilo, No, díxome de todo, tío. Pero faltando respeto. No, quentouse moito. Despois deme un abrazo, sabes? Te voy a agarrar del cuello, no sé qué, te voy a levantar aquí, no sé cuánto. Como vuelvas a hacer esto, no juegas más conmigo, tal. A mellor era para buscar esa rebeldía dentro de ti. Tiñame... O sea, estaba super motivado con él. Sí, verdad? Sí. Funcionou, bueno, ti imagino que tamén máis xogadores, porque con el o equipo No, sacou moito rendimiento. Funcionou ben. Que pasa? Que apareceu a guillotina. Claro. O sea, eso, tío, de verdad... O sea, non... Ves, a ese cese, por exemplo, non teño unha explicación. Claro. O sea, a outros podes decir, vale, polos resultados, vale, levamos 5 partidos perdidos. Pero aí, tío... A Cook, que fai... O sea, non sei. Mal rollo entre Saqués e Nafti. Non sei, a verdade é que foi unha locura iso. Ti, Hugo, pisabas moito a Cook? No, a verdade que non. No. Mais seguro que menos que Saqués, No, a verdade que sí que fixemos un par de cenas e íbamos por ali, pero tampouco era un sitio así para salir, sabes? Era para ir tomar algo. Pero non fun apenas nada. Algún sitio que frecuentases en Lugo, así, de marcha? Mira, si te digo de verdad, esto digo hecho de corazón, tío, salimos 2 veces. Ibades pa Coruña? 2 veces. No, non íbamos. Que va. É broma. Non salíamos. sair logo. No, o sea, nesa época tamén era época do COVID, de verdade e tal. Ai, claro. Pero, tío, tiñamos tan boa relación no vestuario que era rollo xuntarnos todos, por exemplo, vivía nunha casa, viñan todos a casa, aí sí que facíamos cenas e tal, pero moi ben, o sea, moi guai, pero de salir 2 veces. 2 veces. Algún xogador nese Lugo así que che molase moito? Estaba Tete Morente, comentábamos antes. Sí. Que, mira, está na Serie A. Bueno, non sei se descendeu o Leche. No, está en Serie A. O sea, de feito, Tete, tío, era deses xogadores que decías, tío, hostia, molaba, que locura, sabes, que era físico, o sea, potencia, golpeaba a pelota, tío, que pegaba unhas hostias á pelota, sin sentido ningún as hostias, digo, vas descose la pelota, tal. Pero ti tamén o faz, Hugo, non? Sí, no, pero dele era... O sea, o meu é un gesto máis tal, pero o dele era, tío. Bumba. Pero encima pegáballe e collía sempre portería. Tío, é increíble. Nah, pero moi bo, tío. Sí que é verdad que, por exemplo, eu que estaba desde fora, dicía, pero este non pode xogar, tío. Claro que sí, cada un... Sí, claro.
E algún entrenador de Lugo que o que máis che gustou de todos os entrenadores que tiveste en Lugo, se te tuvaras que É mollar? que con Alves hai aí, non? Sí, é que Alves mólame moito, por exemplo. Sabes, é un tío que, en plan, eu se fose entrenador, sabes, digo, é que mola, sabes? É un tío así, ten mala hostia tamén, pero despois é... Sabes, é un mítico que ten mala hostia, pero eu creo que sabes? Estou aquí, tío. Sí, sí. Despois Nafti, tío, Nafti era moita risa con él. É que... Debe ser un personaje. Sí, Sí, Nafti era un tío, en plan, super peculiar, pero super peculiar. E tamén Sí, eu creo que con eses dous. Tamén xogara, non, Nafti? Claro, Si, no, Nafti foron moi bons Sí, xogadores. en primeira Nafti é división, campeón de joder. África, de feito. Eso, non? Que me dicía a mí sempre. Que era el? Era argelino. Argelino. No, él era de Túnez. Tunecino, tío. Gañou Túnez a Copa África. Eu creo que xogou en España. Eu dicía, no, mister, yo creo tal, tú no creas nada que yo soy campeón de África. Tens razón. Que cabrón, puto Nafti. Bueno, e temos unha pregunta aquí de Rodrigo Fernández que di como viviches esa etapa ao lado de algún futbolista, bueno, lendas históricas do Lugo como Pita, Seoane, temos a Manu Barreiro tamén. Con Sí, Manu Iriome. evidentemente. Iriome, verdad. O trío Calavera. Moi xogador tamén, Iriome. Sí, no, teño relación, o sea, sobre todo con Manu, que é o que máis sí que vexo e tal. De feito, fai pouco estuvemos nun torneo que ora o chaval xoga ben, o neno, que é un fenómeno Mario, tío. Joder, son xente super guai, sabes? Pita é un fenómeno, Xoane é un patronazo Sí. gallego de... Home, está cas vacas agora, supoño. É de No, por aquí, ten cabalos. Cabalos. Por aquí cerca. É de Calo, sí, de... Ah, de Calva, é verdade. Sí. Joder, Xoane, tío, o sea... Xoane é como mítico que... Patrón que ves no pueblo que te... Pois ten eses gustos, Xoane. E despois xogando, tío, era unha locura. Era buenísimo. Iriome, tamén. É que dos 4, o sea, eu creo que a quen lle preguntes, é imposible que che digan algo malo dos 4. O sea, son 4, pero fenómenos. Fenómenos, e despois o fútbol, tío, xogaban moi ben todos. O sea, moi ben, porque Pita, tío. Sí, Va, sí. Era moi bo. Pita eu debuto no Depor un partido amistoso en Riazor e debuto de media punta e claro, dimo mister, tú presiona a Pita. Digo, perfecto. Non a collé nin camán. Joder. O sea, corría detrás dele e decía, pero este paisano, tío. Nah, é buenísimo, tío, un escándalo, Este ano, ademais, salvadesvos co Lugo na última data do calendario cun gol de Manu Barreiro de penalti. En Vallecas, creo, 0-1, non? Sí. Unha salvación agónica. Sí, Como sí. recordas este? Tuvo que ser hostia. Buah, foi increíble, tío. Íbamos pa ali, tío. Pero sabes o que tiña, tío? Que íbamos... En plan, sabendo que nos íbamos a salvar e despois pénsalo despois do partido e tío. Vallecas. Era ele xogándose o playoff. Claro, claro. No, xogándonos a salvación tiñamos que ganar e... Esperar. que non ganasen os outros tal. Diste, madre mía, que locura. E íbamos tranquilos, tío. Sí, O sea, creo que nos confiados, metimos na cousa esa de decir, si nos vamos a salvar, tal. E a verdad que, eu que sei. Un ocerismo do Lugo de Sí, sí. Rubén Alves. Salvádevos e o ano seguinte xa máis asentado, titularísimo con Rubén Alves, temporada 21-22. E no mercado de bueno, contenos que pasou esa tempada porque foi a túa saída do Lugo. Sí, nada, empezo moi ben con Rubén, tal, pero chega tamén, non sei se foi diciembre, unha cousa así, bueno, aí outra vez lesionou o tobillo e tal, como que vou, bueno, que fun a Vigo que me mandou Rubén a facer un tratamento con un chico dali que tiña ervas, de non sei que, tal. Ervas, Sí, acórdome que iba ali, é moi ben, a verdad. Aí Recomendas xa empezo como... Sí, a erva? recomendo. Empezo como a xogar menos, tal. En enero pasan, bueno, unha serie de cousas e tal, que xa sabía que non iba a volver a xogar no Lugo. Entonces, pois... Bueno, esta xente non sei se o sabe ou non sabe, pero eso, que eu sabía que non iba a volver a xogar no Lugo, non vou dicir por qué nin tal, pero que xa o sabía. Entonces eu... O sea, quero salir. Porque o que quero é, Xogar. pois, sabes, polo menos ter a oportunidade de xogar, non? Pois o último día de mercado, o sea, sí que é verdad que tuve máis cousas durante o mercado, pero o último día, pois chamame Oviedo e Oviedo era como... Non sei, tío, sempre foi un equipo como que cando iba a xogar ali, pois eu que sei, o estadio, tal, sabes, molaba. Al final, un equipo grande. Entonces aí dixen, hostia, que guapo, tal, pois, joder, ojalá, tal, digo yo que sí, e ao final, bueno, pois por suerte deuse todo ben. E pois pa lá que vou ao Oviedo, e Oviedo nese momento é verdad que estaba facendo un bo ano, tiña un equipo moi bo, e sí que, en plan, entro, non entro, pero bueno, que ao final sí que marco un gol que xusto metendo gol nos metemos en playoff, o sea, en plan, super ben, a verdad, o sea, moi ben, encima o vestuario genial, a xente do Oviedo moi ben, o sea, a verdad que
super guai. O sea, a ti deuche pena marchar de Lugo. Decíamos Sí. antes, fora de cámaras, non sei se pode decir, que ese verán chegache unha oferta dun primeira división. Sí. Que non queres decir de quen é, nos sospitamos que é o Celta de Vigo, pero non sei, eso tamén, joder, cambia a vida, non? De que non che deixe salir ao mellor o Lugo. Sí, o sea, ao final pasa moita xente, sabes, pero claro, eu que sei. O tren da primeira, Claro, é que non se sabe, sabes, hai moitos que lle pasa 1000 veces, pero hai algún que non, entonces, pois eu que sei. Hai que intentar collelo, sabes? Pero, claro, sempre, o sea, que o digo ahora, por exemplo, cando viñen ao Depor e tal, en plan, mirar ao pasado e dicir, hostia, esta decisión, tal, esta outra. Pero claro, ao final, o mirar atrás, ti o único que faz é meterte mierda e... Correcto. Sí, en cada momento o contexto tamén che leva a tomar unha decisión. Claro, ou é outra, que ao final despois tampouco- o que tomas a decisión eres ti, o sea, non tes que apechugar con ela e punto. E bueno, decías que esta primeira media tempada, que o ano, a temporada 2021-22, bueno, xoga, estás dentro da dinámica, pero tampouco tens moitos minutos, acabas de chegar e tal. Sí. O ano seguinte, que é precisamente descende o Lugo ese ano, esa mesma Sí. temporada, xa tes xogas moito máis, Sí. estás Casualidade. moito máis dentro do equipo. Sí, a verdad que, o sea, de feito, o sea, fago un gran ano, o que sí que me mata ese ano son os números, porque dou creo que unha asistencia e non meto ningún gol, entonces aí sí que me mata un pouco, pero, o sea, sí que me sentía un xogador importante en Oviedo, o sea, creo que fago un bo ano a pesar dos números, que é verdad que os números sí que son moi malos, e nada, un ano moi bo, verdad? E que tal a afición, os derbis, estaba o Sporting, moi eso, ben, sí, ¿no? sí, Hubo derbi, ¿no? moi ben, tío, eso é unha locura. Eso ten como Se son unha locura. O sea, para min eses son os partidos que eu máis disfrutaba. De feito, nos dous partidos dese ano xogo titular, e os dous partidos fago ben e tal, e tío, era un partido que eu disfrutaba moito. O sea, é un mítico partido que ti vas salir en plan, sabes, sintes que, hostia, sabes, de partido grande, decir, hostia, É unha hoxe sorte xogar un partido, hoxe un sí. derbi asturiano, é unha sorte xogar. son E tío, recordazos. sabes o que tiña? Que daba igual que non te xogases nada. Xa. O sea, que sempre te xogas algo, tal, pero aínda que fose a última jornada e o equipo iban 10º e 11º sin xogarte nada, era a final da Champions. Xa. O sea, tío, eu tiña xente ali conocida en Oviedo que preferían ganar os derbis que ascender, tío. Sí, en serio. Va, E esa os do quentada, Sport... esa quentada. No, que o din no momento, que despois é Ya, mellor xa, ascender. claro. Pero, tío, no momento dicía, Sí, sí. yo con ganar el derbi me conformo, non sei. Tío, Acabo de dar conta dunha cousa. O ano pasado, Hugo Rama fixo 2 ascensos. O sea, o ano pasado nada. Pero estaba confundindo porque non coincidiu o casi. ascenso do Oviedo a primeira claro. co Casi. do Depor. Pasamos ao Depor. Chega verán de 2023, ti os xogas ben en segunda división, o Depor en primeira ref, no verán, que pasou aí? Chama o Depor, ti baixas ao barro? Ou... Sí, bueno, a min dime, o sea, tiña un contrato co Oviedo e tal, pero bueno, eles ofrecen unha cousa, o sea, eu non quería facer o que eles me decían, entonces aí xa hai un pouco de pois de discusión e tal, a pesar de que eu tiña boa relación con todo o mundo en Oviedo, e dinme, te tens que ir a Grecia. As teras. E digo, non quero ir a Grecia, tal. O sea, era unha boa oportunidade, tío, porque, joder, a primeira era... O sea, facíame un bo contrato, pois, según me decían, era para ser importante e tal. Despois, o que digo eu, bueno, quedo por aquí en segunda, sabes, tiña ofertas de segunda de equipos bons, o sea, sobre todo que de falar cos entrenadores e, joder, de moi guai. Pero claro, eu estaba na cabeza co do Depor, sabes? O sea, levaba todo o verano, de feito, dicía aos meus colegas, bueno, que está aquí un e tal, e chamame bastante, eu dicía, tío, co do Depor, sabes? Como que era algo que todos os anos sonaba, porque eu xa sonara varias veces, sobre todo cando había algún míster que eu teño falado con algún míster de decir, igual vou, tal, non sei que. Pero, sabes, era como que nunca daba ese paso. Era, claro, eu na miña cabeza decía, joder, pode ser difícil, sabes, porque vais a primeira ref e tal, e claro, eu que sei, igual non ascendes. Pero claro, miraba o seu equipo, tío, e decías, tío, que é É imposible. que claro, é que era o Xa. Depor, era o Depor. E ademais, No, e aparte que, joder, o equipo, tío. Sí, o equipazo. E se falábamos antes da afición do Oviedo tamén... No, claro. Eu dicía, Riazor. tío, Sí, ao final estás aquí tamén. Claro, Eres do Depor, non? sí, é que Ao final, necesitaba, pues, o sea, son como que cosas. necesitaba eso, sabes? Entonces eu dixe, mira, xa está, tío. O sea, teño que ir ao Depor porque si non, o sea, non na miña cabeza, aínda que fose por outro lado, iba a decir, joder, porque non, sabes? E bueno, pois chego aquí e tal, é verdad que se eu falo con eles bastante no verano e tal. E bueno,
Despois hubo cousas que pasaron, non pasaron e tal, que bueno, que eso son cousas do fútbol e tal, pero claro, é así. Por exemplo, bueno, ti xa estuveras, claro, xa estuveras no Depor uns anos antes, cando o Depor estaba en primeira división, ainda que ti non estabas no primeiro equipo. Había moita diferencia dentro do club na túa primeira etapa, esta segunda etapa, xa Claro. en primeira ref e tal. Eu cando vou para lá tal, veñen dous colegas a buscar o Oviedo e tal, íbamos falando no coche deso. E íbamos dicindo, hostia, como será o Depor en primeira ref, tío? Sabes? E decíamos, hostia, non sei, é que, tío, é un club tan grande. Sabes? Porque, joder, tío, é moi complicado, o sea, é un de 8, sabes? Ou un, sí, non? Un de 8. Sí, correcto. E hostia, tío. Sabes, ti ahora non o penses e tal, tío, pero eso é moi grande, sabes? Sí. E claro, cando cheguei ali dixen, no, é que non cambiou nada. O sea, que non cambiara nada. As instalacións increíbles, os campos perfectos, desayuno increíble, comida increíble, Bo nutricionista. bo nutricionista, facilidades, tío, o sea, todas as do mundo. É que é un club, o sea, non é un club de primeira, é un club bo de primeira, sabes? Entonces, claro, se eso, tío, joder, ves este ano, sabes, todos os que están aí saben a donde van, sabes, eligen o Depor por diante de outras cosas que seguramente sean millores, Sí. porque saben que é un club da hostia. E mira, temos unha pregunta de Richie G29 que di, como viches dende dentro esa loita, esa volta, bueno, a segunda división, ao fútbol profesional? Pregunta Chiso. Pois, o sea, o ano de primeira ref é un ano duro tamén, ao final é outra categoría, éramos moitos que viñamos de moitos outros sitios que non habíamos tocado a primeira ref facía tempo, bueno, a segunda B, primeira ref. E claro, é complicado, tío. Non creo que, o sea, por exemplo, cando xogabas na casa era como se xogases outra cousa, sabes? O sea, non é por despreciar a nadie, pero claro, non é o mesmo xogar en Riazor que xogar en Tarazona, sabes? Correcto. E claro, eu que sei. Ao final é complicado ese que, en plan, eu entendo a xente que di, hostia, es que non está motivado ahora tal, non sei que, claro, pero é que é complicado estar acostumbrado a unha cousa, tío, sabes? Xa. Bueno, ti viñas acostumbrado a terceira regional, tampouco. Sí, pero joder, nese momento, sabes? Sí, eu que sei. Evidentemente. Sí, no. É difícil cambiar o chip, é difícil adaptarte tamén a unha categoría que é totalmente diferente, joder, a segunda. Claro, feito, ao principio custou moito. Sí, custounos moito, tío, custounos moito. Como se viviu no vestiario, ese inicio malo ao final? No, a verdade é que estábamos tranquilos. Sí, ¿no? O sea, eu creo que calquera dos que fixera entrevistas nesa época e tal, dicho porque estábamos tranquilos, tío, porque o sea, dentro do campo nós sentíamonos que, sabes, que despois sí que é verdade que facíamos moitas ocasións non metíamos un gol a nadie, con medio tiro nos metían gol, pero sentíamos que, joder, que en canto colléramos unha racha 3-4 ganaos, iba a ir rodado. E ao final así foi. Sí. Vai, que este ano, por exemplo, é a consolidación de dous futbolistas moi novos, como Mella e Jeremai. Ti como viviches dentro disso? Porque moito xa o veíamos vir. Non sei ti no día a día, que tal? O sea, o que che podo dicir eu é que, joder, vía algún partido de Depor, pero claro, non vía todos os partidos. E sí que sentía a xente que, joder, falaba super ben de Jeremai, pero decían que era un xogador moi frío, tal, non sei que. Despois Mella sí que falaba menos, pero era o mítico de que era como a jollita da canteira e tal. Mellita top. Entonces, claro, eu cando chego un viernes, chego un viernes e entrenamos pola tarde. Sí. Entón eu chego para entrenar pola tarde e nese entreno digo, tío, este chaval, tío, por Jeremai ten algo, sabes? É moi diferente. Encima chovía e tal, era como que estaba el así medio tal, pero xa se lle vía algo. Sí. E vou facer balón parado con Lucas e digo, hostia, este chaval es bueno, ¿no? E dime, Lucas, vas a flipar. Este es el mejor. Dime, este es el mejor. Vas a flipar. Lo que pasa es que es un hijo de puta. E non estaba enfadado con él porque xogara no Madrid? Como contigo. No, ele enfadábase moito con él, pero para meterse caña, porque sabía que podía dar moito. Claro, parte de... Claro. Buah, Lucas Pérez xa veterán, que non era o mismo que te encontraras cando ti eres un chaval. Sabes que pasa? Que Lucas é igual con 20 que con 37 que fai agora. Sí, ¿no? O sea, que eu conocino cando tiña 27, 28, que é a edad que teño agora, e tío, o sea, non cambiou. Sigue sendo igual, pero idéntico, tío. Idéntico. Físicamente, incluso. No, físicamente eso está, vamos, está como un toro, tío. Sí. Era un tío que facía vestuario no
no Depor. Sí, no, é que en plan, eu entendo a xente de fora porque o ve así como unha tal, pero que va, é super bo, se eu falo con el moito, se pregúntache xa non de fútbol, da familia, de como estás, tal. É un tío super guai que, o sea, dacho que o que teña dacho sin problema, o sea, é moi boa persona. E con Idiáquez, que tal? Que era o que máis che gustaba del e que o que menos? Que é o mellor e máis interesante. Vai, que ao final tamén eu chego, e claro, chego pois supuestamente para ser importante e tal, e xogar nunha posición que ao final nunca acabo xogando. Sí que é verdad que ca lesión de Jeremai, que se lesiona o día do Lugo xa, Sí. pois aí era como que quedaba un sitio na izquierda, entonces pois empezame a poñer a min ali, claro. E que sei que é complicado tamén, sabes, foi un ano moi raro, tío. Se Para ti, xogar... a nivel persoal. Sí, porque teño que xogar na izquierda, despois cando están... Acórdome que perdimos en Irún 0-3, no, 3-0, que foron a locura. Que era rollo, hostia, estamos hundidos, tal. A partir dese partido como que me pon suplente. Sabes? E era como en plan, hostia, sabes, de todos un tal, e como que me poñía a min, sabes, eu que sei. Entonces aí, sabes, como que entras nun bucle así de decir, hostia, xe unha categoría, ahora non estou xogando, tal, sabes, era como unha locura. Pero despois o día a día nos adestramentos, o rollo co grupo e todo. Sí, no, moi ben. Sabíades que ibades a ascender? Estabades moi confiados, non? Sí, sinceramente sí. Decides, va, Sinceramente sí. o resto, nada. A ver, que era moi bo equipo, joder, ao final. No, pero sobre todo esta xente Lucas e tal, sabes, que tiñan como máis experiencia, dicían tranquilos, tal. Son enganchar 3-4 partidos que vai ir ben, Algún personaje no vestiario? Pablo Martínez, personaje hai moitos, histórico. joder, aí había moitos. Tío, ese ano de vestuario eu creo que foi o ano que mellor pasei na miña vida. É que Era increíble. Quen eran tío. así os que máis se liaban? ten pinta de mella. É que liábamos todos, é que, tío, eu que sei. Sí. Sí. E día que non nos metía caña. Ai, chaval. No, porque para eso era moi guai. Claro, porque aparte tamén pintas así un tipo bastante campechano, Sí, é un tío moi guai. Sí. A verdade que é un tío que, por exemplo, o do grupo levaba moi ben. Algúnha anécdota destes son máis recentes? Va, vou contar unha, pero en veña. plan, desto que cando íbamos mal e tal, habíamos ido a Fuenlabrada, sí, e que fóramos en bus e habíamos perdido. Que tamén, tío, era deses partidos que perdías e decías, tío, madre. Falláramos tamén, Mais o Fuenlabrada, que falláramos varias de decir, tío, isto é increíble. Pero bueno, estábamos nesa cousa así e tal, e claro, acórdome que habíamos comprado a Nintendo Switch e íbamos xogando a Mario Kart, tío, claro, uns gritos pa aquí, pa lá, tal. Entón aí sí que nos dixo, oye, acabades de perder, chaval. claro, sí. No, Y pero Lucas, con razón, Tranquilo, Imanol. No, pedimos perdón, joder, porque era... O sea, era unha locura eso. Xogando Mario Kart. Claro, no. A ver, se tiñades claro que ibades a ascender, seguro que... Sí, pero bueno, aí nesa época, joder, era jodido porque non ganábamos, sabes, a xente, hostia, aí no Depor a xente e tal. Estaba quente. Era unha época jodida. A Twitter non entrabade, polo que sexa. Que sí. Twitter mellor no. No. E como foi a celebración do ascenso? Vai, que... Eso tuvo que ser increíble en Coruña. O día do Barcelona B foi tremendo, non? Eso. Sí. Eu acórdome, habíame lesionado. Bueno, ese ano é verdad que o do tendón sí que estuve bastante jodido con eso. Reventei no 5 jornadas antes de acabar, unha cousa así, non me acordo. Entón o partido Barça B eu estaba con unha bota, o sea, non era yeso tal, pero era unha bota para inmobilizalo, pero que va, despois corría por ali e tal, o día seguinte estaba fatal. O teu colega Alberto puxo unhas caras de cuidado como se puxo. No, o día seguinte estaba fatal. Que va, non foi tanto, tío, que estábamos tan pendientes de todo o que pasaba, sabes? Que tampouco foi que digas, tío, puxe malí e tal. A ver, sí, estábamos moi pendientes, sabes? Uns dos outros, tal, o sea, foi como... A situación xa te pon así máis... Sí, é que xa é como en plan, levas unha euforia que xa non tes falta de nada, sabes? O sea, moi guai. Eso dixo máis xente que pasou por aquí, que conseguiu ascensos e tal, que nos incidimos moito no tema da festa e tal, pero que xa o... Sí, pero non necesitas. É que é verdad, o sea, encima ti imagínate vivir ali, tío. Claro. É que era algo... Como foi, Hugo? Eu vi fotos... É que non sei, é que... non te acordas? Se eu estaba fora, tío, fora pásase peor. E tío, estaba fatal ali. O sea, pero pasando mal de verdade, dicindo, me cago na... Sabes, porque encima o Barça B, tío, xogaba que flipas. Sí. Xogaba que flipas, estábamos dando un baile. Porque apareceu Lucas e tal, pero é que...
Eu, o sea, ahora podemos decir e tal, eu creo que era máis partido para eles que para nós. Sí. Pero nós tiñamos a Lucas, e eles non, entonces pois xa está. Ademais en Riazor, recordes de Vietnam do ano anterior contra o No, Albacete e pero cosas guau, desas. flipa, ti. E hostia, ver a Lucas, tío, sabes que, joder, que ganou títulos, que estuvo en sitios así e tal, ou a Valenciaga, sabes, xente así, salva Sevilla e tal, e velos super felices, o sea, que para Lucas, tío, estou seguro de que foi o mellor día da súa vida. Despois, entón, nesa celebración na festa tamén tedes algunha anécdota. Podes contar algunha, ou xa que Temos estás aquí, moitísimas, que non vai vir outro futbolista que vivise iso, probablemente, pero porque temos unha... O sea, é que hai cousas que non se poden contar. sí que se pode. Daqui non vais a ir. Na, é que hai moitas, Algo tío, de Valenciaga que se retirou xa, da igual. Buah, a mí que era Ou un de fenómeno, Jeremai, eh. que Jeremai é moi O mediático. de Jeremai, sí, Sabe Jeremai que vai pasa? chegar Que igual. ainda que se Jeremai estaba... Que tiña Jeremai, tío? Tiña algo. O da nariz. O da nariz. Entonces Jeremai non tempo. O estuvo... que é do nariz, sí, pero... Partir a nariz. No, Jeremai creo que foi... claro, que se operaba o día seguinte de ascender... non me acordo, tío, pero non... Non puido Claro, guiarse. Controlarse un pouco. Eso é. Pero, hostia, tío, estábamos ali... Nah, locos perdidos. Onde tío, acabou xente a ali. celebración? Buah, non me acordo. Pasaste polo playa? Sí, non? No. No, No. No, a verdade é que o día despois do Barça fixemos como unha festa... máis privadiño. Barça, ¿no? Fue la semana siguiente contra el... Irún. Pero después del Barça no fuera la fiesta esta que fue cerrada. No, fue la semana siguiente. Festa pechada, No, pero con directivos e todo, eh. Levaches a Alberto. Sí. Alberto sí que se puxo fino, Bueno. Estaban os directivos e todo. Estaban os directivos e eso e tampouco... Escotet, Que tal con Escotet? Moi ben. Moi ben, tío. É unha persona que de verdade, o sea, eu entendo a moita xente e tal que, joder, que ao final é un banqueiro, sabes, como din ou tal. Sí. Pero é un tío que de verdade que lle pon moito empeño ao tema, sabes? É un tío que de verdade quere facer o Depor que era. É que era unha pregunta que tiñamos despois, precisamente, que se é un presidente, pero claro, No. a xente ten esa idea de un banqueiro, tal, Sí, ao sí. final non parece un mítico presidente que entra ao vestuario Que va, e que fala va. os xogadores. Non, sí, el viña falaba. Claro, é verdade que a súa forma de falar é que che quere vender un coche, sabes? Pero en Moi plan... político, non? Sí, pero é guai. Como? En Riazor, el día Quentouse. y vamos a volver a ascender el año que viene. Ai, Sí. a Claro, mellor- é un tío moi impetuoso, sabes? Que el... Eso mola, joder. Sí, no, pero é moi guai. O sea, eu creo que... De feito, o sea, non sei se foi Lucas ou alguén así que é un tío moi... O sea, que fala de corazón, sabes, realmente. E de verdade que quere facer o Depor un equipo outra vez, sabes, que sea respetado en España. Bueno, se non nos contas algunha anécdota máis, non sei se pode, pasamos ao ano en segunda. Pero Hugo, sería hostia que contaras aquí unha anécdotaza guapa destas para TikTok e... Hugo Rama conta esta anécdota na que Mella métese na fonte. Buah, é que, joder, por exemplo, con Mella teño moitas, tío, pero porque Mella... O sea, pasábamos días xuntos, sabes? O sea, era rollo... Que sei, igual salimos da Begonda e viña pa miña casa a estar ca nena ou con calquera ou iba eu á súa casa. Mala influencia pa pequena, Hugo. Sí, no, pero a pequena quero moitísimo. Ainda outro día o vi na tele e di... O tío papá, Mella." papá, está Mella en la tele. Chámalle tío. O tío Mella. No, chámalle Mellita. Mellita. Mellita, Bien. sí. No, pero en plan, Mella é moi guai con ela. Moi guai. Pois eso, a tempada seguinte, que foi a tempada pasada, 2024-2025, en segunda xa, contas con pouca participación, e a pesar de ser, joder, o ano anterior, o ano do ascenso, fos un xogador con bastante importancia dentro do campo, crees que mereciches máis oportunidades a tempada pasada? Como ao final eu, o sea, acaba a temporada lesionado, pero digo, bueno, mira, vou, o sea, fago 12 días de vacacións de feito. Estou todo o verano indo a Begondo, sabes, para poñerme ben, para quitarme o dolor, porque seguía tendo moito dolor no tendón e tal, e paso o verano ali metido. Que de feito eu, en plan, a Canosa e a Nando, que eran os redactores que estaban nese momento, son fenómenos, porque viñeron comigo en verano, estuveron 2 semanas un, 2 semanas outro, todo o verano comigo. E de feito acompañábame Lucas, e a veces viña a Mella. O sea, eles viñan a darme apoio, sabes? Sí. A vacilarte. Que, joder, que por eso te digo de Lucas, por exemplo, eso non o fai calquera, sabes? Joder. Xa, aparte sendo un xogador así, joder, Sí. outro gran equipo, Pero era... está ben. É por eso que te digo que é moi diferente a outros compañeiros. xa.
Entón estuve alí todo o verano, tío, e, joder, sentíme super ben. O sea, estaba moi ben. De feito, a pretemporada, joder, fa unha pretemporada que... Sí, é que por eso, que é como Sabes, un eu pouco agora, por chamativo, exemplo, que por non poñer un tuveras exemplo, sinto envidia de Charlie, que en plan que o merece tamén, porque dixo no ano pasado moitas veces que é un xogador que se lle desen oportunidade xa ano pasado, o sea que non cambiaron a Charlie. A Charlie o que pasa é que ora poñen e o ano pasado non poñían. Sí, o ano pasado O sea non que- xogaba nada. El din que Son- traballou moito en verán, non? Que Claro se que puso- traballou, tío, pero os pés non lles Todos, cambiaron. sí, Os pés no, pero os pés non foron ao gimnasio. Non o ves mellor físicamente, así máis Vexo petado. mellor, tío, pero Charlie Levantou. era igual de bo que agora. Eso seguro. O sea, ao final Pero a si... confianza, non? Ao final. Claro, é que ahora xoga e antes non xogaba, quero dicir, é que isto é moi fácil. Así Ti, de se non sincero. ves aquí facer o programa, Claro. é que isto é así para todos os traballos, tío. Sí. Sinto un pouco de tal, porque, joder, el fai unha pretemporada da hostia, é verdad? Pero claro, ahora tañe dando continuidade, sabes? Eu fai unha pretemporada da hostia, o primeiro día contra o Oviedo, 9 minutos ou algo así. Segundo día contra o Huesca, no 93 entra unha cousa así. Claro, é que se ti me dis que o equipo gana 5-0 todos os días, ti tes que poñer o chaquetón, poñer a capucha e calar a boca e meterte... Pero claro, ao final, tío, ves de estar todo o verano traballando, facer unha pretemporada que, joder, que estaba moi ben, a verdad. Non sei, tío, a verdade é que eu non sei aí. O sea, é unha cousa que sempre vou ter así como a dúda de decir, hostia, pero por qué? Sabes? Falache co mister? Con Idiáquez daquela. No, Era ainda Idiáquez. Ainda, sí, No, ao no, no. principio. Nada. E cando se foi... Sí, pero é que cando se foi, o sea, eu iso entendo que ao final o equipo xa estaba como, sabes? O sea, que os que non xogaban nunca. Entón, os que xogaban era como xogaban sempre. Entón, era moi complicado cambiar ese... Que sei, era complicado, tío, é que... O sea, é complicado estar un ano así... Como viviches? Que eu entendo a xente, por exemplo, é que eu vía que a xente rajaba aos suplentes. Sabes o que quero dicir? Xa, e os Correcto. que están xogando... son Correcto. os Hostia. outros, claro. Correcto, é verdade. Sabes? E decías ti... Buah. Si ni siquiera xogo, tío. O sea, quero dicir... Non sei, tío, o sea... É que non era que non... Que tuvese unha oportunidade un día, despois che deran uns minutos noutro. Non, é que non xogaban nada. E non pensaches en, joder, porque nunha situación así ti non pensas en cambiar de aires ou non sei. Sí que o pensei, tío, pero despois decía, joder, igual son os últimos meses que me quedan no Depor, sabes, quero estar aquí. Xa, E quería aproveitar hasta o final e ver a ver si, sabes. se había opción de renovar. Ou... Sí, a ver, de renovar, claro que quería renovar, pero por exemplo, de estar aí, sabes, de poder facer algo, sabes? Xa. É que eu sentía que podía facer algo. O sea, porque sentía que podía ser útil para o equipo, porque si ti dis, vale, non son entidade, pero tío, nos entrenamientos sentíame que estaba ben. Xa. O sea, que bueno, de feito os compañeros tamén se extrañaban, o sea, que eso xa che di moito de que, sabes, Sí. eu dicía, tío, E con Gil Sanz despois, cando veo el que... Xogaches algo máis, non? Con Gilsán. sí, pero xa despois. Claro. Cando Xa estaba o equipo despois. xa salvado Sí. e Bueno, salvado non estaba, Bueno. o sea, pero bueno, virtualmente. claro, méteme ali en Oviedo un día, tal, claro, en 5 minutos que salgo dou unha medio asistencia e tal, e aí como que vou entrando e tal, e tío, eu sentíame ben. É que non podo explicar o que pasou ano pasado, é unha cousa, tío, que, o sea, non dependía de mí, sinceramente, porque eu traballei para xogar, estaba para xogar, o sea, de feito, os meus compañeros decíamos, todo o mundo me decía, a xente do Dep, o sea, a directiva isto, tamén falaba e decía que sí, que tampouco eles o entendían tampouco así do todo tal, e que non, o sea, non me podo reprochar nada, sinceramente. Xa, xa. Bueno, Eso entonces, é importante. Eso, ter a Claro, conciencia tranquila. porque tuve en verdad, pubalgia, xogaba ca pubalgia, entrenaba ca pubalgia, despois o día do Granada que xa ia acabando, pegan, o sea, levo un golpe no tobillo, descanso unha semana, pero para poder xogar contra el, o sea, para poder volver a Riazor contra Elche, porque eu tamén sentía que era o meu último día tal, Despedida, sabes? Entreno toda a semana con dolor para poder estar contra o Elche e tal. Claro, por exemplo, hai a despedida de Pablo e Jaime, sabes? Eu aí sí que, é que eu que sei. Dices, Non sei eles tampouco que pensaban ou que non. A mellor renóvame. Sí claro, que sei. Ti aí pensabas que o mellor que... Bueno, eu podía aí renovar. quedo, o sea, non vou decir cousas, pero bueno. Porque se non, sí, entonces sí que sería rajar moito, pero... O sea, hai cousas que non entendo, tío. Xa. Non entendo porque ao final eu son da casa, sabes? O sea, son gallego, son do Depor. Entonces hai cousas que para min, tío, van máis alá do fútbol, sabes? Eu que sei. Sabemos, bueno, tú saberás lo mellor que nós que o mundo do fútbol aos Sí, veces tío, é pero, complexo sabes, nese sentido. deixas despedirse, que merecido, A Jaime e a Pama, Sí. e sabes, é unha despedida de mierda.
Xa. Sabes, un post de Instagram. Que frío. É que eles, estou vendo por aí, claro, eles o club anuncia públicamente o 28 de xuño que non che renovan. Ti enteraste así? Ou dixeron antes? Nós temos unha reunión despois do partido do Elche. Eu, en principio, hasta donde eu tiña entendido, o club queríame renovar. Pero eu creo que aí, pois, Soriano non quería. Entonces, pois, era el o que confeccionaba a plantilla e xa está. O sea, tampouco hai nada porque, o sea, así isto pasa. Pero dame rabia porque, tío, o sea, ti podes decirmo a semana do Elche. Sabes, dime, mira, Pano non va a estar aquí e tal, e despídome no campo. Sí. Pero claro, basta así no verano, diste, vale. A ver que pasa. Sí, hasta Podo, contas, tal, hasta así, contas, claro, con renovar, mellor, é un pan. Que pena, tío, a verdad. Pero bueno, Sí, pero é así. O sea, é o que decides vos, o fútbol é... O sea, un peso é unha mierda. Sí. Hai cousas que é unha mierda. bueno, falando un pouco do Depor esta temporada, queremos preguntarche si crees que van conseguir ese ascenso, ti que coñeces o grupo de primeira man. Buah, é que para min teño equipazo de locos, tío. Sí, sí. Encima xogan moi ben. De Luismi falábamos antes que Sí. bo futbolista. É que todo o que añadiron é... É bo a nivel, sí. Faltaba o Rama filtrando pases por aí. Sí. No, pero joder, hostia, tes... Stoikov, tío, que é un pepino, que é verdad que ano pasado, pues bueno, non estuvo ao seu nivel e tal, pero tío, é un xogador, eu acordo de Stoikov no Eibar, era unha locura. O sea, un xogador diferencial no siguiente. Sí. Buldini, Despois- que a xente o criticaba moito, ti crees que as críticas a Buldini foron injustificadas? Pero, tío, eso é o que digo eu. O sea, a xente ni no viu. É que ni no viu, tío. É que ti como podes rajar a unha persona que non biches, tío, no campo. É duro deso. O sea, pero ti... Fernando como era Buldini? No. Tío, é un xogador... Animalazo. É un animal, joder. Hostia, el no Levante te fixo 2 anos super bons. E chega aquí, é malísimo. Despois, aínda había veces que o chamaban gordo. Sí, sí, Tío, era un tipo, pouco é un como meme da afición. Pero gordo. Sí, pero tamén ti non o- sabes como estaba ese home. Tío, Eu tamén- nunca vi a un paisano con ese corpo, tío, nunca na miña vida. Eu flipei, vino en San Lázaro, no Vero Boquete este verán, e dixen, quen é ese tal? Buldini, eu, pero que dis, tiña unhas patas que eran como 6 miñas, O entón... sea, tío, pero como lle podes decir gordo que está pesado, que tal? Pero vamos a ver, pero... O sea, ese é o mismo xogador que estaba no Levante, é un xogador, tío, que este tío, estou seguro de que o quixeron en primeira, de que... Hostia, pero que é bo, tío, o sea, é un xogador moi bo. E o mismo, para min, con Davo, totalmente... O de Davo sí que tamén é unha O cousa sea, que pero dis, aí, que sabes carai. o que ten isto? As aficións están así, o sea, que pasaba en Oviedo, pasa no Dépor e pasará en todos os lados. Bueno, é que pasa no Barça e no Madrid. É Pasará como no que Sigüeiro, incluso. un di, eu que sei, este é un gordo. E ven o outro, sí, ten razón. Sí. Chego de atrás, sí. Chego de outro pueblo, sí. Sí, pum, bola terrible. E a Non hai que toxicidade. levante eso, porque pasou con... Joder, Pecha ten un error contra o Burgos. Acordadevos que Totalmente. dá un pase... Totalmente, acordo. E Pecha sin algo destaque na salida de balón. É verdade. Mataron, É verdade. O sea, que unha vez que en Riazor, E fixar boa temporada. cando ao en final, Riazor sí. che poñen a cruz, para levantar a cruz, é como Pero, Jesucristo sí. cando levanta a cruz. O sea, Sí, eso tamén é pesado. A Lucas tamén o criticaban, joder, Pero ti paseándose crees que polo podes, campo. que podes criticar a Lucas, tío? Despois do que fixo Lucas. No. É que son cousas que non se poden criticar. Outro día, que agora leo máis cousas porque xa non xoga ali e tal, que Jeremai... Está desmotivado. Non me acordo que poñía. Non está ao Digo, nivel. tío, estás de broma. O sea, teñen que estar de broma, tíos, que lle poden decir algo a Jeremai. Hai que buscar algo. Pero ti sabes algo... Hai que rascar de algún O lado. sea, eu sei no de primeira man as cousas que rechazou Jeremai, Xa. que son cousas que son... Irrexeitables. Non, sí. O sea, que non ten sentido. Mella, Outro. tamén, A Brighton, dicindo tonterías de Mella, coi. Fuches, tío, que lle puxeches non sabes onde está o Brighton. Sí, era verdad, non tiña ni idea onde estaba. Ostras, yo estaba pensando, que lle dixera eso por este cabrón? No, tío, que lees cousas, tío, que eu digo aquí. Sí, Sabes o alguna- que pasa? Que as redes sociales para todo, para o fútbol, para xente máis famosa, para tal, é tan fácil escribir, sabes? Faltar ao respeto é moi fácil. É que é moi fácil. O sea, é un problema iso, porque, tío, hai a xente, sabes, porque eu ríome. O sea, eu non teño ningún problema, sabes, porque a min tamén me decían gordo, estuvo aquí Pedrosa, é o que lle queira preguntar a Pedrosa dos meus pliegues, e de si eu estaba gordo e de non sei que lle pregunta a él, que eu non teño ningún problema. No. O sea, nunca tuve... Pero, tío, xa te ríes porque dices, tío... Sobre batería. Joder,
Pero parece normal estar xogando ao Candy Crush mentras entrenamos. Eso, mister. E despois non sabes nin cando xogamos. Nin como xestionar o equipo. Tranquilo, rapaces, que parece que nacistes onte. Gracias ao club, teño todo controlado. A revolucionaria aplicación O Club chega para transformar o mundo do noso fútbol. Grazas a O Club, adestradores, xogadores e pais poderán xestionar entre todos un equipo de fútbol. Pero vainos recordar os horarios de entrenamiento, o club. Pois claro, O club será un punto de encontro para pais e xogadores. obvio, pequeno amigo. Con O Club terás todo relacionado co teu equipo ou o dos teus rapaces. Como nos gusta o club. Continuamos logo. Sí. Tivemos un pequeno problema técnico, a pesar de que somos prácticamente perfectos. Hoxe, bueno, pues temos un problema con a camariña. Estabas nos contando, Hugo, que, bueno, eso, que moita presión sempre para os xogadores do Depor, porque a afición apreta moito e tal, e que, bueno, que pasa en moitísimos sitios, non só no Depor, pero eso, chama a atención que, coño, que dixeran de ti que estabas gordo, porque, joder... Non sou iso. Gordo e borracho. No. A ver, no. Sí, pero no, ese- pero é verdad que, o sea, non sei, o sea, eu creo que é por eso, porque se crea como o que vos decía, que é como que o di un, dino dous, dino tres, e claro, en cando se forma a bola xa aí nestes equipos é incontrolable. Era por eso, o sea, eu non teño problema en vamos, o sea, de feito teño fotos no móvil de que me fan fotos sin camiseta ou así, e non teño problema en enseñalas porque, vamos, non teño que esconder nada. O sea, está Pedrosa que encima de nutricionista é amigo o que teña algunha duda que lle pregunte. Decías que había xente que enganaba. Queres Sí, dar- por exemplo, eu queres teño dar un nomes? corpo que é verdad que teño un corpo feo, o sea, non é, sabes? Pero claro, ao final o que ti tes que mirar, sobre todo no fútbol, é a grasa que teñas. Claro. Se eu nunca estuve pasado de grasa en ningún momento da temporada, nin o primeiro nin o segundo ano, o sea, nunca tuve un problema en ese tipo. Entonces, pues non sei, igual tamén lle decían a media hora no verano, man, non sei que, tal. É unha no, persona así de que veces. en plan, depende moito de como leva o pelo, da forma da súa barba, o sea, Xa. depende moito de... E ti non podes opinar de nada porque non tes ni idea. O sea, non tes ni idea de opinar, non sabes o daño que lle pode fazer a unha persona, porque non é que te están dicindo, é malísimo. Que eso entra dentro de que ti xogas o fútbol, non tanches dicindo unha cousa que, joder, Que non és profesional. igual que cando O físico falan tamén. cando falan da relación de unha persona, que bueno, que eso sabe de quen estamos falando, pero cando falan dunha persona da súa relación, xa meten ao fillo, meten tal, tío, Heavy, que no, tío, que estás equivocando fuerte encima de opinar de algo que non ten nada que ver co fútbol. Opina do fútbol que é o que tes que opinar. O resto, o sea, deixo porque non, o sea, non ten sentido do que estás falando, porque entonces nós, por exemplo, eu collo un usuario destes calquera, de Twitter ou de Instagram, é que Sí. non é rajalo, é que podelo facer chorar, o sea, Sí, directamente. sí. É que, Pode tío, fazer moito daño. Claro, é que é moi fácil isto, a verdade que é unha cousa que cada vez se ve máis, Sí. que é moi fácil matar a calquera polo Instagram, entonces é algo que, bueno, que espero que, pois isto, Mella, Jeremai, toda esta xente que é máis xoven e tal, o asimile rápido, porque isto é así, é algo que tens que vivir. Sí. No teu caso, por exemplo, que falábamos que tamén tiñas esa fama de festeiro ou así, pódelo desmentir perfectamente e incluso dis que cando saes tranquilamente incluso. No, sí, e- eu non teño nada que esconder, o sea, eu se salgo un día salgo e venme, o sea, fago as fotos que queiran, vamos, non teño nada que esconder, nada. Salgo cando podo salir, non vou salir nin un día antes, nin dous, nin tres, o sea, nada que esconder. O ano pasado en Coruña, saíches. É que non, é imposible que me vexan. Eu vin comentarios que eu salía o ano pasado. Joder, está aquí un dos meus mellores amigos, están os meus amigos. Nunca salí en Coruña o ano pasado, nunca. Xa. Que Pero cousas, este é así, tío, o sea... Son as pintas, Hugo, xa falamos. Sí, bueno, será eso, que sei. Habrá algo que se pareza a ti, porque No, pero de verdad que, o sea, sinceramente, Xa. que son cosas que é así, o sea, que tens que vivir con elas e punto, non queda outra. Falando do tema Lucas, que olvidámonos antes de preguntarche como se viviu dende un vestiario esa saída, porque realmente nós, dende fora, non sabemos como foi o tema. E tampouco nunca nos mollamos con ese tema nós. No. Porque non sabíamos nada, non falamos por falar. Claro, pero é que vos, por exemplo, pois, tedes o respeto e tal de non falar deso, pero é que hai xente, tío, que falou demais, falou mal, falou sin saber, que é o problema desto. Joder, xa non é o daño, o sea, que ahora, sabes, é complicado, o que el viviu é moi complicado. E claro, non teño nin idea do que el pasou, sabes?
Porque el non é solo do fillo, é un tema xa que non vou falar eu aquí del Xa. ahora dese tema porque é un tema complicado, pero xa a xente está moi equivocada con el. E molesta porque el pasou no mal, de verdad. É unha pena, sobre todo, joder, que vos pasa. O que decías ti antes un pouco tamén. Os xogadores que, bueno, non lle debería pasar a nadie, pero sobre todo o xogador que é da casa, ao final. Pero eso sempre, Lucas sempre. Pérez, é que Que non ten memoria o fútbol. No. É outra. No. Pero pasa máis que o da casa, o sea, é como que se ti eres da Sí, casa é pasa como máis. que sabes, tes como carta blanca para meter aí, sabes? É complicado, tío. Ves É moito no complicado. Celta tamén, oro, que hai moitos canteiráns, pero, Sí, sí, pero- Rubén Blanco, Brais Méndez. No, igual. O sea, eu tamén chupan teño Curioso. que teño boa relación con Brais tamén, e teño escoitado cousas de Brais, tío. Horribles, Teño escoitado Sí. cousas de Brais que Sí. son barbaridades, tío. É un xogador que é top. Sí. O sea, un xogador Sí, top, sabes que, hostia. Sí. Claro, é complicado, tío. Sí. É moi difícil. Bueno, temos un aquí de mollarnos que, bueno, isto cambiando Temos de uns tema. cuantos de mollarse. Sí, pero imos facer algunha porque despois vai vir Eros cunha sección que fai el e queremos preguntarche polo mellor e o peor xogador co que coincidiches na túa segunda etapa en Coruña. Non o vai decir, tío. É que No, é que o mellor, claro, o mellor, o sea, eu diría che Lucas, por exemplo, pero claro, o sea, falando ahora dos que están no Depor e tal, é que Jeremai, tío, é diferente. Xa. O sea, son todos moi bons, porque Mella é buenísimo, o sea, Barcia é buenísimo, Villares é... infravalorado. É infravalorado. Tamén vin que ahora o están dicindo que mal Villares tamén. Villares, Que pero que va, que din que va. sale, que está gordo. que bueno, no, que va, Vai que bueno. subindo categorías e sempre Villares- está... Sí, é que iso é increíble, tío. Da igual. Sempre Pero sobe nada, igual. nada, ahora nada, xa está moi visto, supoño. Entonces, Ahora que nada, é é capitán. unha locura, sinceramente. O sea, tío, que xogou de lateral izquierdo ano pasado que o fixo ben, sabes? Que é unha locura. A mí sí. é que me pareceu sempre xogadorazo. Pa un adestrador. Se xoga con todos e por algo E tamén. non pensei que eso, non pensei fai anos cando estaba no Vilalbés en terceiro, non pensei eu que en segunda, que Pero era é o que digo eu espectacular, tío. da prisa, da hora e tal, tío, que non ten nada que ver, sabes? Que se un xogador é bo, vai ser bo en todas as categorías, que eso non é o problema. Bueno, E temos aquí outra tamén de mollarse un pouquiño. Ainda que pasaron bastantes anos desde a túa etapa juvenil, pasaches polas dúas grandes canteiras de Galicia. A verdade que eres un afortunado por eso. Pero, desde a túa experiencia, na túa opinión, en cal percibiches que se traballaba mellor? No que corresponde a ti. Sí, no, na miña época, a verdad, no Celta. O sea, na época miña de cando eu era de categorías inferiores, no Celta con moita diferencia. Que eu falei moito ora nos últimos anos no Depor, que eu cando eu estaba no Depor ora no primeiro equipo, sí que é verdade que o Depor cambiou unha barbaridade. O sea, moito millor, daño moitísimo valor á canteira, fan moitísimas, digamos, campañas para que o xogador da canteira sea millor, o sea, cambiou moito eso. Eso é unha cousa a valorar do Depor, e por eso te digo que a nova directiva e todo, se eso é unha locura como teñen ahora a canteira, e estáse vendo tamén, sabes, que están salindo moitos xogadores do Depor. unha para rematar xa que entre Eros e como foi moito tamén así de, bueno, non de rajar, pero tampouco, bueno, unhas palabras bonitas porque supoño que tes boas palabras para a afición do Depor, ao fin e ao cabo No, se eu non, o sea, Sí, se sí, vos sí. fijades, o único que falei é de redes e da xente claro, non, o sea, por exemplo, eu acórdome dos últimos días en Riazor, tío, cando salía a calentar e me aplaudían. pel de galiña. Claro, é que é unha locura, sabes? Xa. Esas cousas, tío, é unha barbaridade, sabes? Vivir eso aí, sabes? Salir a calentar e mirar a xente que che aplaude e tal, sabes? É super bonito eso. E claro, o sea, é que sinceramente a afición é que non nadie lle pode decir nada, porque o sea, chuparon Xa. o que non está escrito. Xa. Viviron épocas, Jodidas, o sea, lamentable, non é que xa jodidas, é que lamentables. Os derbis contra o Celta B. E tío, estar aí, sabes, e seguir aí, e volver a ascender a segunda. E tío, que é unha locura, o sea, que son, non sei este ano, vin outro día o número e non me acordo, tío, de socios. Pero que era unha barbaridade. Sí, os que están en lista de espera e Claro, están é aí. que se fose polo realmente porque se poden meter socios é que pasan os 35 seguro. É que porque non se pode. Claro, pero é que sería unha locura, o sea, sería un nivel non sei, sería top
bueno, top 10 igual xa é de España, non? Sí, Pode ser, probablemente. pode ser. Pero eu creo que se os deixase meter a máis xente sería un aínda mellor, claro. Tremendo. Pois damos paso a Eros. Damos paso a Eros. Imos co Furancho Furiño. Todo teu, Eros. Benvido ao NVF Podcast. Benvido... boa volta, ¿no? Que tal o verán, Eros? Moi feliz. Moi feliz. Mellor que no inverno. Bueno, depende. Que traes preparado para... No, pero para verán o moi feliz con ese ascenso, hombre. Eso foi increíble. Pois nada, traigo preparadas, pois, bueno, unhas preguntiñas para conocer máis a Hugo. É un xogo onde veremos, porque sabemos como mola o tema tintes e tal, a ver como xogamos con iso. A ver. Pero nada, a primeira pregunta que che teño preparada é quen foi o adestrador que máis che marcou? Na vida, Borja Jiménez. Que momento na túa carreira futbolística definirías como o máis especial? Boa. Yepa. Hai un par de Ese ascensos. é dura, claro, é que non sei, tío. Nunca Eu viches creo un que... descenso, non? No. Bueno, sí, co Cerceda. Bueno, sí. Tío, pois para mí o máis importante, o sea, o que máis me tocou así por dentro e tal foi cando marquei o meu primeiro gol en segunda, porque se había pasado mal causa da lesión o ano anterior. Claro, había chegado Nafti e eu viña de estar lesionado tamén con Juanfran e tal, era, o sea, como que estaba aí nun momento malo. E claro, foi meter ese gol, sabes? E como que algo me cambiou dentro. Liberación. Sí, Por un foi... pepinazo de falta? No, foi un gol ao Girona, así... Un pase de Cristian Herrera e meto yo por debaixo das pernas a Juan Carlos. Ostras, A Juan mítico Carlos. Juan Carlos. Claro, señor. é porteirazo, Juan A Carlos. mellor tío. deixou che marcar. Como era ex do Lugo. Fua, Juan Carlos era un Sabe que era escandaloso tipazo. como Era un tipazo, encima era buenísimo. Marcar un Buenísimo. gol espectacular, Sí. Pero sí, eu creo que ese momento foi como que, sabes, de eso que sacas algo de dentro. Sí. Pois foi así. Que guai. Cales son os teus hobbies fora do terreo de xogo? Salir de festa. Comer. Emborracharme na casa. Buah. Tío, sabes o que ahora en plan, que o valoro ahora cando estuve aquí no Depor e tal? Vamos moito a tomar o café aí polas mañás e tal, sabes? E en plan ter esa, eu que sei, poder facer eso, sabes? Despois de estar dando tempo, joder, que nunca estuve en Leixos e tal, pero claro, non podía estar ca miña familia seguido, sabes? Cosas así. Eu creo que, sabes, poder estar con eles, tal, baixar con meus amigos. Gusta ir a ver os chavales, sabes? Xogar aí a Sigüeiro. Contra o Puebla outro día. Sí, é que non sei, a xente pode pensar, por exemplo, isto está pegándose un bidoncio ahora, tal. Podería. En plan, sí que podría tal, pero que va, tío, todo o contrario. A Bueno, felicidade das pequenas cousas. Sí. Sí, tal Sí, sí. cual. Eso é o mellor de todo. O día que me retire serei... Buah, boa pregunta. Pois tío, tiña claro que non quería dedicarme a nada do fútbol ni nada, sabes? Pero ahora, como decía antes de estar cos chavales e tal, sabes? Eu de entrenador sí que non me vexo. Porque este entrenador e tal, tío, de entrenador non, sabes? Pero sí que rollo... Eu que sei, pois estando cos chavales, sabes? representante. Non representante tampouco, tipo que os representantes teñen moi malas tal entonces, pero de ir cos chavales, por exemplo, eu acórdome que tiñamos un chico no Celta que se chamaba Coach. Lago, un lateral izquierdo, acordades? Roberto Lago. Roberto Lago. sí. No, Roberto Lago no, equivócome. O lateral Dios, esquerdo como da se época chamaba, de Hugo. tío, que era era dunha época que era maior, Belvis. No me acordo como se chamaba, tío. Pero era un mítico que viña a entrenar e como que che decía tens que golpear así a pelota, este control así, sabes? Como que era rollo tecnificación. Sí. Eso ten futuro, molaba, tío, eso Oye, molaba. Escola de tecnificación. Entonces, sabes, pois ir ali e decirlle, por exemplo, ir con este e tal e decir aos chavales, no, mira, eu creo que é mellor así e tal. Pero de entrenador non me vexo. Como tío. Rafa Benítez con Cristiano. Cando Sí, claro. Sí. Xusto. Hai rendimiento. Claro, eu si vexo que hai un chaval que é mellor que a min xa non lle digo nada, sabes? Falo ben, Eso- falo ben, e xa está. Claro, eso vai así, tío. Sigue, chaval. Hostia. Vale. Ollo con esta, porque lle di unha volta á mítica de que tres cousas te levarías a unha illa desierta,
pero é a que 3 compañeiros te levarías unha semana a gastos pagos a Punta Cana? Buah, que perigo. Tío, juro che que sabía que me ibas a decir algo así cando dixeches cambiei Natal, digo. Esta xa se vai quedar nesta sección. O sea, teño que ser compañeiros, ¿no? Buah, Ex. creo que o teño claro, Creo que o teño claro. Seguro que me deixo a alguén, tío, pero... O sea, por decir como isto é Galicia e tal, vamos a decir a 3. Mella, Villares, Lucas. Son Pero como, además, encima- hai contraste, ¿no? No, é que encima sería guapísimo. Liaríades a Pero Villares a guapísimo. Cristo, el sin querer. Na, Villares é top. Sí. Villares, igual que se adapta no campo, adáptase fora. Entonces, Sí, no, sí. mas, no, eu creo que o pasaríamos increíble. Un tío da chaira como él, potente. Cuidado, Chaireo. Sí. Cal é o teu guilty pleasure? Esa cousiña que o mellor a xente pensa Que que non iso, che tío? gusta nada Cosas de Ah. eles, Sí, sí, eu e que de repente che encanta. Hostia. Algo que non que creas que o mellor a xente pues, non lle pegue ou Anglosaxón eres, Pilates, Ah, sí. Pilates, tío. Sí. Hostia. Encántame Pilates ahora, porque tuve da pubalgia e tal, e recomendarmo e estou super enganchado a Pilates, tío. A mí E mallas, é exigente, Joder. Eu foro un par de clases aí. No, revéntate. Cuidado, Estou imaginando Hugo Rama e Vieito Baliño, os dous facendo Sí, pilates. parece que no, pero... Eu fixen unhas prácticas aí unha vez. E iba de profesor, eu. De axudante profesor, iba con vellas todo. Eu acababa escarallado, tío. E as vellas, bueno, mañana outra vez. Tá. Sí, no, é durísimo, durísimo. Duro. Vale, aí doulle toda a razón, Sí, sí. Bueno, despois do Pilates, cal é a camiseta máis especial que gardas? E ollo, porque vale, túa, comprada ou intercambiada? Non sei se tes colección, se che gusta ese rollo. Teño, pero, por exemplo, o sea, aos meus amigos doulle algunha camiseta. O sea, non son alguén que lle ten tanto cariño ás camisetas como outros, sabes? Sí, son bastante desastre que as camisetas. Cal teño así, tío, que sea moi tal. Bueno, sí, teño unha de Paul, de cando xogamos contra o Atlético de Madrid. Che non a queres. El collo, che. Sí, teño esa. Despois Lucas deume unha, tío, do ano que el mete, o sea, que é Pichichi, bueno, que é Zarra, no? Que se chama Zarra. Sí, é verdade. Teño unha que me deu el dese ano, que esa tamén é super guai. Teño unha do Celta, que me deu un xogador do Celta, Que xogador? un moi bo xogador, Non será o 10, o Celta. un moi bo xogador. Non sei, tío, que podo ter. Joder, teño camisetas rollo do Coruxo, Que de equipos así. Mola, sí. Claro, é que eu teño moitas, tío. Quen será mellor, Iago Aspas ou Lucas Pérez? Ti que crees, Hugo? A pregunta. Ali fan como... Vaya pregunta. É que ali, cando pasas de Santiago pa atrás, Sí, Iago, e cando pasas de tal... ali non É moi teñen difícil. dúbidas, Ti non o vas dicir, sabémolo, pero... No, E a mítica é son que, moi tío, diferentes. son un escándalo, de verdade, os dous, tío, Sí. de verdade, Os dous xuntos. Un ao lado do outro. Me cago. Joder, os dous xuntos ten que ser unha cousa de locos. Sí, vímolo na selección galega, Molaba un ano de Lucas e Iago xuntos. Sí. Bueno, De unha las de, dance. unha de reflexión antes do xogo. Que consello lle darías aos rapaces de cara a chegar a ser futbolistas? Pois o que levo dicindo toda a entrevista, que é que non teñan prisa. de disfrutar. Porque, claro, que disfruten, tío, que de verdad que o sea, que é o máis importante, porque despois, unha vez que entras no fútbol profesional, de disfrutas, vamos, Xa. 20-30% como cando tes moita suerte. E se non é máis exigencia, é máis estar sempre preparado, é máis todo isto que disfrutar, o sea, realmente. Entón, sobre todo eso, que non teñan prisa, que si son xogadores de que van chegar, non van chegar antes por estar aos 10 anos no Celta nin no Depor, o sea, que teñan calma. Pois agora imos co xogo. Dale. É un xogo especial, porque vamos repasar a túa andadura polos vestiarios, pero a través dunha cousa que sabemos que che gusta, que é o pelo, o tinte de pelo deste caso. O xogo é, ti tes que decidir que cor crees que lle quedaría mellor no pelo
a estes xogadores cos que Hostia. compartiches equipo. Pero sin pensar moito, así que... Vale. E comezamos con un que pechou a tempada pasada este podcast. É verdad. Bicho, Moito talento de bicho. Buah. que tamén se atreveu aí con... Que me levo ben con el tamén é que gran xogador e estaba nunha categoría que non lle correspondía, ahora sí que está Infravalorado, sí. ahora sí que está ben colocado. Buah, que bicho, tío. Xa se tinta. É que non é que non Xa tuve ves. moitos colores. É que vino de blanco, tío, é bicho, joder. Sabe que o quero moito, pero está mellor así de negro. Sin tinte. Bueno, un que pode estar moi ben. Queco Vilariño. Hostia. É que imagino a Queco con pelo tintado. É que claro, que son xente, tío, estásme dicindo xente que é imposible que tinto, o sea, que é imposible que Xogador da Sarriana. O sea, que flipas. Que é o tío máis clásico do que conozco, creo. Tú imagínate o rubio... Pode ser historia. Podo imaginarmo así un de blanco tal, pero porque él xa é rubio. Sí. Pero, creo que non pintaría eu. De colorado, Queco. A Queco. Dani Escriche. Dani sí. É que Dani pode levar rosa, por exemplo. Dani sí. John Guridi. Outro fenómeno, Outro fenómeno. Uridi, tío. É bo futbolista, ¿no? Buah. Joder. O tipo xoga. Un Sí, pepino. Buah. Sí. Pero futbolista, Guridi... ademais, desto... Guridi é de viernes despois de entrenar pasar a máquina, Repasar. Home, Sí, señor. eu pensei que era estilo mollejo, tío. Que era... No, ten pelo. Ujú. Ten pelo, pero el mételle máquina. Queda guai. Sí, no, a verdad que sí. Un mítico galego, David Costas. Con que estiveches en Oviedo. David é moi guapo, tío. David pode ser en plan o futbolista máis guapo que, o sea, así sabes, en plan É que... Pode ser un tío guapo, verdad? é un guerrero, tío, o sea, ten un corpo deste mítico guerrero de película. É unha locura, tío, ese pavo, É que eu, o sea, fun a Oviedo esta fin de semana e bueno. paséme por la tienda de Oviedo, evidentemente, a comprar a camiseta. De Costas. De Cazorla. Iba a pedirle de É que Lucas Santañón. é complicado. Sí, a estar Cazorla, ves. Aí é complicado elegir a outro. Cazorla no Oviedo, joder. Estaba pensando, cando iba para serigrafía, decir ya, tipo, no, dama de Lucas Santañón. pero logo dixen, buah, seguro que... Non sabían nin non quen. saben nin quen. pero sí que había fotos de David Costas modelando. Dixen, Sempre el, "Cago en o sea, mira A que ti leva anos aí xa, A ti tamén te poñerían a min por aí, poñeme a veces, sí, pero el poñeno sempre. Xa. El las camisetas, el primeiro. Dani Barcia. Hostia, pues Barcia antes non o vía, tío, ahora sí que o ves. Home, cambiou Ahora por cambiou un completo. pouco o estilo, sabes? É un pouco máis duro, tal. Sí. Antes era como un pijillo, tal. Ahora é... Sí, axudáchelle ti nese cambio, ou foi el só? No, eso foi Lucas. Colleu a máquina e... Pero sabes o que pasa? Que iba a rapar e el tiña o pelo moi largo, Dani. E dixo Dani, Sí, sí. hostia, me dá pena, tal. Déjame por aquí atrás, como los vascos. E dicimos, non estás seguro de Un eso? mulesito. E di, sí. Así foi o paisano. E despois gustaba. E agora leva un pouco así, pero ben preparado. Chamanlle o pelícano, no? A Dani Barcia. Sí. O pelícano. E o pelícano Barcia. Supoño por qué, non? Non sei se Por la por eso. película, non? Supoño. A min gustaba unha que lle dicían, tío, que era Guardián do Brit. Chama... O Guardián do Brit. Guardiando Bris. Esa é moi dura. Pero, tío, este está ben. é un pepino. Tamén, sí. Este é un pepino serio. E vai seguir Esto... progresando. Eu creo que sí. Este é central top, xa verás. Sí, pode ser. E logo, xa para pechar o xogo, casi non sei se preguntarche cal crees que lle pode quedar mellor ou cal che gustou máis. David Mella. Buah, Mella... E que ves, Mella... En plan, eu creo que eso vai na personalidade de cada un, sabes? Porque Mella, ti xa te esperas que... Sí. O sea, pola forma de ser e tal, xa esperas que faga esas cousas. A mí molábame cando fixa, tío, que de verdade facíamos cada cousa. O sea, estábamos na semana do Barça B, Sí. que era rollo que podíamos ascender, tal. E estábamos na peluquería, tío, e dicimos, joder. Como cada día. No, pero sí, íbamos, pero en plan, para nós era como ir a tomar algo a peluquería, o sea, era como estar ali tranquilamente. Tío, estábamos ali e decimos, vale, azul temos lo que levar porque se ascendemos temos que estar de azul. Di el, hostia. Él había pedido, tío, a unha página que se chama As Nosas Cores, que ten un mogollón de camisetas do Depor e tal.
e dixeron, os cambiamos unhas camisetas vuestras por unas nuestras, tal. Eu había pedido unha de Valerón, e Mella había pedido, tío, acordádvos de Sissoko? Sí, claro. sí, Home, que futbolista. Porque, sí, claro, parécense. a él como lle decían gordo tamén, e tal, e dixo, ostras, Sissoko, tal. Parécense. E tío, Sissoko Co era tres. moi bo, Era moi Co xogador. tres era espaldas. Sissoko era bo, De feito, me levou 3. Claro, Por si socó. Todo era por eso, o sea, porque lle dicían eso, polo 3, tal. E digo eu, acórdome que falaba eu con eles no Mella, e digolle, tedes unha de Sissoko? E di, que dices? E di que sí, que Mella que era de Sissoko, tal. E entonces Sissoko buscamos en internet e levaba unha salamandra. Sí, claro. No pelo. Falámoslo aquí. Por eso. E Mella había metido algo, non me acordo que, pero algo así. Salamandra. Entonces eu creo que ese foi o como máis especial que levou el. Que xenio. Sí, señor. Eu creo que sempre recordarei o que fixo cando foi a camiseta en homenaxe a Brasil, o amarelo e verde. Ves, tamén. é que absolutamente histórico. É que el ten moitos así top. Sí, O sea, creo que é o top dos tintos, sabes? Bueno, enlazando con isto, e xa para despedir a elos, temos unha pregunta de alguén que coñeces, xa falamos del neste podcast, Pablo Agulló, que di: levas máis peinados diferentes ou partidos en segunda? Cando te volveremos a ver? Unha cariña así de namorado, que... Sí. Na, a ver, peinados, tío, que realmente Máis de foi 100 máis ahora aquí porque ao final tiñamos a peluquería e tal. Máis partidos en segunda, entón. Sí, no, máis partidos en segunda, sí. Pois volver a ver pronto, eu creo. Algunha idea tola de peinado que se vos ocurriu, pero que alguén vos dixo, para, que isto é demasiado? Sí. Sí. A secas, sí. Pero moitas, tío. Bueno, de feito eu tuve unha que non foi no Dé, porque foi en Oviedo, que fixen o pelo de Ronaldo Nazario. Hostia. En serio? Non o recordo. No, porque mandaron a quitar. Ah, Pero había feito... e non había do que dixeranche, tío. Quita. No, dixeron os compañeiros, porque o míster era Cervera e dixeron. Hostia, claro, E despois eu pensei no en frío e digo, tes toda a razón, e rapei no cero todo. Te mataba. Si, seguramente levase unha hostia, seguro. Cervera que? Era acojonante. Sí. Como é? É así como parece, non é de portas para dentro. É que... É duro. É peor, seguro. No, tío. É moi duro, pero... Sabes, eu creo que el, en plan, tuvo que pasar mal en algún vestuario desto, que el era... Porque, bueno, polo que me dixeron a min, el era dunha maneira... Creo que pasou mal con xente, nun vestuario e tal, desto que lle daba confianza moito e tal. Eu creo que ahora por eso é como máis atípico, así, como que se mete Sí. no seu papel e tal, pero que va. É un tío de puta madre, o sea, Guai. guai. Pois nada, Eros, moitas gracias polo furancho furiño, espectacular, Graciñas, aí hai que botar unhas risas. Gustouche, Hugo. Sí, gustoume, gustoume. Pois nada. Pois nada, xa lo deixo por aquí. Sí. Sí, é un peligrazo. Que barbaridade. Leva aquí, Dime por Dios que está claro. leva aquí toda a vida. Imos ca pregunta da audiencia, non? Ahora, despois de que case se mata a Eros, Estas son ahora as que fai a xente. Sí, pillamos algunha así, algunha. Vale. Falando do teu futuro tamén é importante. empezamos con, que por certo, me gusta este nome, Pistón Palas. Emilito do Carballiño. Hostia. Vale, Un non grande. sabía. Pois Pistón Palas pregúntanos, tiveches algunha proposta este verán de algún equipo galego? Sí. Podes saber nomes? A ver, está claro. Celta? No, Nah, pero no. seguramente Lugo. E despois o resto do primeira ref. Todos chamaron a porta, Hugo. Sí, bastantes. Estaría bonito, Descártalo por completo. No descarto. O sea, ahora mismo non descarto nada, a verdad. Temos outra de Manu Regueiro que di: Manuel, dende Milladoiro, que foi un xogador da túa calidade sen equipo? Cantas ofertas rexeitaches? Eso sí que me interesa. Bastantes, non? Sí. Houve É que- opcións de ir a Sí. comer pasta por aí, non? O sea, non pasta de Sí. carto, sino de Italia. Que... Sí, no, de Italia era algo que eu... Bueno, de feito era como que eu quería ir. O sea, bueno, pois xa vos lo contei antes, tal, eu tiña na idea un equipo, o equipo tiña na idea tamén, o sea, eu falei co clube e tal, todo genial. Pero bueno, ao final por cousas do fútbol isto pasa, pois eles contaban con que salise alguén pa xusto a posición, non saliu. Entón eles tiñan que
que facelo de outra forma, tuveron que sacar a outro, meter outro pero noutra posición, e por eso non se deu, pero é cousa miña o querer esperar ese equipo e rechazar o que vos decía antes, outras cousas. Pregúntanos tamén, 33 Chaki. Ata que división estarías disposto a xogar? Tanto para arriba, bueno, para arriba. É que Vaya a mí, pregunta. a mí fíxeme moitísima gracia esa parte. Como para baixo, o sea, hasta No, que... eu de verdade, o sea, saben os meus colegas e tal. Xogaría no De Sigüeiro. feito, outro día, dixenlle, dime o presidente Sigüeiro, xoga aquí un pouco, tal, non sei que. De verdade que non tendría ningún tipo de problema. O sea, de feito, faría encantado. Pero encantadísimo. Pasa que non sei se se pode xogar un día co Sigüeiro e despois marchar. Imagínate. Claro, da ficha, pero eu tal. de verdade, o sea, en plan, a xente... Claro, a da ficha profesional. É que non sei como se vería algunha vez algo parecido. Claro, non sei. Sería tremendo eso, Pero bueno, seguro que despois de pasar por terceira regional non me... O sea, que de verdad, a xente que me conoce de verdad sabe que son, o sea, totalmente diferente ao que a xente pensa por aí, sabes? Sí. O sea, xogaría encantado co Sigüeiro, co Tordoia, con el, o sea, é que me dá igual, de verdad. O sea, con xogar ao fútbol é que son feliz, sabes? Alberto, ti tiveches algún asistente algunha vez mellor que Hugo Rama? Así alguén do Tordoia que metera vos centros e tal. Bueno, Denise e Abel no Tordoia... Denise e Abel, Si, eses son vos, ves? apuntamos. Apuntamos sí. nomes. É bueno, co que estaba Hugo, se contesta a seguinte pregunta, non? Sí, de UD, fondo de bikini, que di, ten pensado xogar no Sigüeiro se non chegan ofertas? E enlazando con isto, podemos che preguntar tamén, que aquí di Xoel, se che gustaría xogar algún momento da túa carreira no Compostela, Sigüeiro... Estaría guapo, no Compos. Sí que me gustaría. Sí que me gustaría. Pasa que o problema é eso, que as ofertas que ainda teño a día de hoxe, pois, sabes, son ofertas boas e tal, e que non... Se estuvese noutra edade, noutro tal, sí que seguramente, sabes, pola miña forma de ser sobre todo, sí que me quedaría aquí, non teria ningún problema de estar no Compos, no Sigüeiro, ou no Estradense con... Está claro que estás noutro momento vital, Sí, o sea, é que me sinto ben, de feito, o sea, levo todo o verano traballando ben, o que vos decía, o sea, fixen cousas que antes non facía, como de probar pilates, cousas así, que me deu hora que non estou xogando e tal, a probar outras cousas, síntome super ben, a verdade. Que guai. Que aparte con 28 anos ainda che queda, joder, casi... Dinámica de segunda división, ti, sabes? Sí, Que... Sí, no, pero bueno, a ver, o sea, ao final... A ver, Non vos podo decir onde vou acabar, porque non o sei, pero así que eu creo que vai ser un sitio chulo. Un sitio, como decides vos e tal, random deste. que bonito O sea, vai pode ser. ser así algún... Barro. Algún país exótico. Pode ser algo sí. así. Pode ser algo así. Pode ser algo así. Eso está guapo. Veríaste para ir fora, así... Sí, non me vía, pero, o sea, sempre quixen estar cerca da casa, sempre o dixen e tal, pero creo que sí que ahora sí... Arabia. Xogar a Champions Asiático ou algo deso. Algo así estaría chulo, claro. Joder. Oye, unha pregunta que tampouco che fixemos, a nivel vital, fai uns 4 anos, falábamos antes, ao mellor cambiouche tamén a vida por a chegada da túa filla. Que tal que... Sí. Como a levas? Ahora empezou o cole, non? Sí, empezou ano pasado, tío, e, sabes, por suerte, iso é unha das cousas que estar no Depor tamén puiden estar con ela cando empezou o cole, estar ahora que empeza outra vez. É unha locura, o sea, cámbiache moitísimo. Claro, eu dime conta cando naceu. O sea, eu cando a nai estaba embarazada estaba... Sí, pero cando nace estás ali diste, madre Joder, a que se me ven eu nunca chorara e tal, e ese Emoción. día sí, foi unha locura. Estame metendo ganas de ser pai. É o millor, de verdad que o paso genial, tío. Bueno, que facemos? Pasamos xa ás preguntas clásicas. Sí, bueno, quedounos aquí un ano tinteiro de Martina Albelo Prado 5, que pregunta por que estás sin equipo. Nada, díxeno antes. Bueno, sí, claro. O sea, realmente, pois eu tiña esa idea de que me encaixaba en todo, Non se deu. e apostei por esa idea, e ao final, pois por isto que vos contaba, pois non se deu, e claro, unha vez que ti vas a ser xogador libre, xa pasas a un mercado que xa é... Xa. O sea, xa é que se che abre, vamos. Xa, tío. O sea, aí sí que son as ofertas estas que vos digo ahora, que son Raras. Claro, raras. ahora prefiro o mellor esperar un pouquiño, o sea, non hai apuro, prefiero. Claro, porque ti non tes apuro ahora. Claro. O sea, quero dicir, Ainda xogas é a verdad que é Champions. complicado, joder, que eu moitos días, o sea, levo ben, sabes, porque realmente estou na casa, o sea, estou coa xente que quero, todo tal, levo ben, pero hai días que sí que se pasa mal, sabes? Claro.
A dinámica de futbolista profesional. Claro, eu vexo, por exemplo, vexo outro día o Depor Mirandés, tal, e, joder, vexo salí, encima que disfrutan, que flipas, tal, e digo, joder, que envidia, tal. Xa. Pero bueno, aí, o sea, teño claro que a donde vaya, vai ser bo por eso, porque teño moitas ganas, teño ganas de demostrar que sabes, que estou ben o sea, teño claro que vai ir ben seguro. Ainda acabas nalgún random de Europa League ou de Conference, Aí xos contra o Celta. No. Está guapo, o Ludo Goretz. Se pasa eso e marcas, faz unha dedicatoria especial para non vale furar. Así facendo como que bebes ou algo así. Ou faz así, a de gordo. Tamén. Molaba esa. No, esa é mola, sí, mola. Como cando Eto'o lle chamaban Bello e fixo a celebración do bastón, non vos acordáis? Bueno, pasamos Algo ás así estaría clásicas. chulo. Pasamos ás preguntas clásicas. Non sei se as coñeces, Hugo, temos... Sí, pero... Empezade, A ver, que... a primeira, a ver se me acordo. Cal é o animal máis forte ao que lle gañarías unha vida? Unha pelexa, vida ou morte, nunha habitación pechada e sen armas. Eu creo que lle ganas a un can ou un gato, como moito. Depende do can, que hai ganas. Depende do can. Creo que estamos moi lexos dos animales, nós. O sea, si collete calquera animal... Houve xente que se quentou a Cristo aquí. Sí, pero que din? Antón Escobar, dianteiro do Racing de Ferrol. Bueno, Antonciño tamén. Un boi, non? No. Quen foi o boi? Un tiburón. Un tiburón. Sí, sí. Donde, nunha habitación. Exacto. Claro. Sin agua. Bueno, sin agua, mellor. da igual. Claro, Antón sí. Iba ao hotel e que non sei se o conoce. Sí, joder. Coñeces o Balotelli? Sí, Isto é tremendo. O mundo é un pano. Sí, claro. Un boi. Eso era un pepino, Sí, o Balotelli. Eso era un xogadorazo serio. Sí. E dixo un... Un boi. Pero é que Balotelli tamén é Balotelli. Un tipo con... É alto, É alto, pero non ten nada que facer. Bueno, ti és un can pequeno. No, si eu nada. Un can pequeno, pero... O sea, olvídate de eso dos animales que va acá. Non hai nada que facer. E hai algún equipo polo que nunca ficharías? No. Ningún. No. Incluso se ahora chamo ao Celta, despois de facer unha gran tempada ti en Conference co palos... Claro, é que a ver, aí... É que non sei. O sea, é que esas preguntas non se poden responder porque en plan, ti na túa cabeza nunca te vas facer esa posibilidad, sabes? É máis ahora mismo. Xa. Entón non podo responder. O sea, o Celta é que... Este ano o Celta ten un equipazo. Eu creo... ten un entrenador que é increíble. Sí. Eu creo que a xente está... No, a xente está moi... Por eso digo, porque a xente está moi equivocada porque ten equipazo. Como sempre. Non, no, que comentamos antes. Eu estou vendo ben o Celta. Sabes quen é un espectáculo, tío? Hugo Sotelo. Sí. Sí, eso a xente casi que lle costa velo. Hai moita xente que critica bastante. É unha cousa de locos ese. Están en medio campo este ano, moriba el. De feito, compañeiros que viñeron aquí de categorías inferiores decían que o que destacaba e o que veían futbolista era Sotelo. Sí. Que é curioso, despois pode destacar máis Hugo Álvarez. Sí, no, a ver, que, o sea, son todos buenísimos, está claro, pero tío, de Hugo Sotelo é un escándalo, Sí. E agora que está físicamente máis curtido. Claro, ese é xogador igual... Sí. Non nos vai durar moito. Claro, eso quería decir, pero bueno, que mola. Este ano, nesta tempada, incluímos unha nova pregunta clásica. Xa temos 3. A primeira para Hugo. Que é, non sei, o mellor non é fácil, Que serías de non ter sido futbolista? Boa pregunta. Alberto, ti que crees? Ti que coñeces de toda a vida, que se lle dá ben a Hugo aparte do fútbol, joder? Sí, yo creo que andaría así. Andarías cos palés? Sí, porque tampouco sei aí, sabes? Non fui un gran estudiante, tampouco sei... O sea, non traballei nunca, sabes? Xa. Tendría que traballar nalgo. Igual metíame Alberto aí con el a facer contratos da luz, sabes? Que eso sí que se me pode dar ben. Non fagas publicidade ata que pague, No, ahora vai pagar, xa verás. Ahora que nos salgamos de aquí xa hai patrocinio. No, pero, o sea, algo así, mira, como del. O sea, que, en plan, falamos de tontería e tal, pero joder, que en plan, eu que sei, relacionarme con xente, sabes? Intentar, eu que sei. Comercial, o mellor. Sí. Comercial de ventas. Algo así, sabes? A min gustame falar que xente. Sí. Notouse hoxe. Tes pinta, sí. Bueno, pero ya no nos quitaría. Bueno, quitarías esta tatuaje? No, taparíaos. Poñía a camisa así, rollo como se levaba antes, sabes? De cuello alto. Sí, señor. Pois, non sei, ata aquí, non? Ata aquí, temos aí un regaliño para Hugo. É verdade. Hostia. Se me olvidaba, mira que che dixen, sí. Temos unha taza dun dos nosos patrocinadores, de Mans do Mar, Hostia, que pues fixo mira. esta taza e é para ti, é de non vale furar, para que tomes o café ali en Sigüeiro, podelo levar ao Hostia, bar que chula. e que che poñan nesa. Moitas gracias,
A a ti verdade... por vir. Sí, foi un Foi auténtico placer. unha maravilla. Espero que disfrutedes moito do podcast, tanto como a nós, se podedes, porque eu, a verdade, pasino como un enano aquí. Ti parachelo ben, Hugo? Fascino moi ben, a verdad. Pois. Sí. Tu estás invitado cando queiras, Unha maravilla. Sabedes que mentre este aquí, Cando marches tamén virás así de vez en cando. sí, hombre, igual podemos facer unha videochamada ou algo, que estou nun sitio moi raro xa por farei. Molaría. Oímos nós ali a verte. Pois... Bueno, Que esa boas pode ser boa, Que boas ideas. Pois nada, e aos furiños, o de sempre. Gracias por estar aí, gracias por ver o podcast. Seguídenos, suscribidevos a todo. E seguiremos aquí, non? Falando de que? Do fútbol. Que máis nos gusta.